Boas tardes a todos e a todas. Antes de dar comenzo este pleno ordinario, imos guardar un minuto de silencio. Pois comezamos no pleno ordinario desta corporación. Sí. Sí. Grazas, alcaldesa. Dende o BNG queríamos facer unha cuestión de orde antes do inicio deste pleno, dado que a data do pleno ordinario foi o pasado martes e se suspendeu por mor do apagamento eléctrico. Dende o BNG queríamos aproveitar para agradecer o traballo de todas as persoas que fixeron todo o posible, que traballaron tanto persoal municipal como externo, que traballaron por reducir o impacto deste apagamento eléctrico, e tamén de todas as persoas que estiveron facendo durante moitas horas seguimento para que todos os servicios funcionasen como correspondía. Por lo tanto, queremos, por unha parte, trasladar ese agradecemento en nome do BNG e, por outra parte, lamentar que mentres moitas persoas estaban padecendo unha situación verdadeiramente angustiosa, pois en moitos concellos estaban creando comisións de seguimento para avaliar como estaba sendo o impacto, pois que a nosa alcaldesa e os seus concelleiros estivesen de turismo e procesión nas festas de Sant Telmo de Tui. Nada máis. Moitas gracias. Pasamos ao pleno ordinario con a seguinte orde do día. Aprobación se procede das actas anteriores correspondentes á sesión ordinaria o 25 de marzo 25, así como 31 de marzo e 8 de abril. Se non hai ninguna intervención, dámolas por aprobadas e pasamos ao seguinte orde do día, que é o expediente 1340-2025, proposado do Conselleiro de Persoal para aprobar inicialmente a segunda modificación da relación de postos de traballo. Ten a palabra o señor Cao. Sí, boa tarde a todos e a todas. Conforme o comentado na Comisión Informativa celebrada o día 23 do pasado mes de abril, o presente expediente trata da aprobación inicial da modificación da relación de postos de traballo a segunda deste exercicio 2025. Como vostedes coñecen, a RPT, pola súa propia natureza, é un documento vivo, dinámico e en constante evolución, que ven sendo obxecto de modificacións e adaptacións que se entenden necesarias ao longo do ano. Así, se recolle na propia memoria da RPT deste Concello, que expresamente indica que debe ter a capacidade de adecuarse e adaptarse ás novas necesidades e particularidades da Administración, que co tempo podan ir surdindo, engadindo que, polo tanto, son de prever cambios que se plasmarán a través dos oportunos procedementos de modificación. En consecuencia, a presente proposta confórmase dentro destes parámetros, cumprindo cos preceptos establecidos e constando de dous apartados diferenciados. No primeiro deles, o que se formula é a creación de unha praza de vicesecretaría e a supresión de unha praza vacante de funcionario técnico de xestión.
Na proposta constan debidamente justificadas e motivadas as circunstancias que persigue esta reorganización que, como ben se indica, permitirá mellorar a capacidade de resolución administrativa do Concello, garantindo un servicio público de calidade áxil e eficaz. O reforzo da estrutura administrativa mediante unha vicesecretaría contribuirá a unha mellor planificación e revisión dos expedientes, otorgando maior seguridade xurídica nas decisións, así como maior axilidade na súa tramitación e capacidade de resposta. Contar con 2 habilitados nacionais permitirá garantir o cumprimento normativo, reducindo riscos de nulidade ou erros na tramitación, ou contar con competencias exclusivas para a firma de documentos e resolucións que non son delegables a persoal técnico de inferior categoría. Por lo que respecta ao segundo punto da proposta, contempla a reestruturación das unidades de padrón, censo e estadística e a de rexistro e atención cidadá, para crear unha única unidade que se integre en ambas dependencias. A creación de unha única unidade baixo a denominación de atención cidadá vai a permitir unha mellora significativa na prestación destes servicios. Reseñar tamén que neste caso non se considera necesaria a actualización das fichas de función dos postos de traballo que conforman a nova unidade de atención cidadá ou manterse as funcións asignadas, coa única excepción da ficha do responsable da unidade para adaptar a súa denominación de acordo á nova organización do Departamento. Respecto desta ficha, praza código 01020301, tal e como comentei na comisión informativa celebrada o día 23 do pasado mes de abril e de conformidade co acordado na reunión da Mesa Xeral celebrada o día 8 do referido mes, precisa da corrección de 2 conceptos que indico seguidamente. No apartado de funcións, primeiro apartado onde di asumir a xestión, debe dicir asumir a coordinación, e no segundo párrafo, onde di responsable da xestión das tarefas, debe ser responsable da organización das tarefas. A proposta contempla igualmente a actualización da valoración do complemento específico desta praza código 01020301 en 50 puntos ata acadar os 400 puntos totais. Igualmente, no expediente reflexase a justificación da partida económica que comportan estas modificacións. En consecuencia, por todo o anterior, por todo o reseñado anteriormente, se propón ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar inicialmente a segunda modificación da RPT nos termos sinalados nesta proposta e no anexo 1, incorporando as modificacións indicadas respecto da ficha do posto de traballo código 01020301, conforme se indicou a corrección deses 2 erros. Segundo, someter a exposición pública o acordo de modificación da RPT durante 20 días hábiles previo anuncio no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra. Transcorrido de bandito prazo a aprobación elevarase a definitiva se non se formulasen reclamacións, suxestións ou alegacións. En caso contrario, a RPT deberá ser obxecto de aprobación definitiva previa resolución das reclamacións, suxestións ou alegacións presentadas. E terceiro, unha vez aprobada definitivamente, da modificación da RPT remitirase copia aos órganos competentes da Administración Xeral do Estado e da Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia, dentro do prazo de 30 días e será publicada integralmente no Boletín Oficial da Provincia. Así mesmo, elevarase solicitud da Dirección Xeral da Administración Local da Xunta de Galicia para a clasificación do novo posto da vicesecretaria reservado a personal funcionario de Administración Local con habilitación nacional, categoría de clase terceira, xunto con toda a documentación obligatoria, para o cal se habilita a Alcaldía do Concello. Por o momento, nada máis. Muchas gracias, señor Cao. Ten a palabra o señor Rucha. Sí, boa tarde a todos e a todas. O primeiro, denunciar unha vez máis o genocidio en Palestina. As noticias que están a chegar son terribles. Estos días tivemos que despertarnos con que hai nenos morrendo de desnutrición, morrendo de fame, e están moi ben os xestos á galería, están moi ben os documentos, pero os gobernos locais, provinciais, autonómicos, estatais, europeos, deben posicionarse de forma clara e sin dubidar contra o xenocidio en Palestina, porque hoxe son as compañeiras e compañeiros palestinos e mañán poderemos ser calquera de nós. O que está sufrindo o pobo de Gaza en particular e o Estado de Palestina en xeral é inasumible nunha sociedade democrática. Hoxe se cumpren 80 anos da liberación do campo de concentración de Mauthausen, donde moitos españois foron torturados e asasinados, e eu creo que a memoria ten moito que ver co que sucede no presente.
si seguimos permitindo este xenocidio, si o goberno local sigue sin asumir os acordos que se fixeron neste pleno de visibilizar o apoio claro ao pobo palestino simbólicamente, pero estamos contribuindo á traxedia. Dito isto, e para centrarnos no punto no que se trata, nos entran dúbidas de por que se quita, porque non se explicou ni na comisión informativa nin agora, ni tampouco na mesa cos sindicatos, por que se quita da partida de productividade o incremento de masa salarial, para que nos fagamos unha idea, coa supresión de plaza e coa nova incorporación de plaza, hai un balance de 27.000 euros aproximadamente que se sacan do concepto de productividade, con lo cual vai afectar ao resto de traballadores e traballadoras, e así o fixeron ver na mesa de negociación, e por eso a creación desta praza só ten un voto a favor, que é o voto do goberno, 3 abstencións, que son as de CESIF, e 17 votos en contras, 2 de CESIF, 4 da CIGA, 5 de Comisións Obreiras e 6 de UGT. Eu creo que é importante, evidentemente, a RPT un documento vivo, evidentemente un documento flexible, evidentemente se pode modificar, evidentemente tedes a maioría absoluta, pero creo que é un principio tamén democrático contar cos sindicatos, que son representantes legítimos das traballadoras e dos traballadores, e quizáis a reestruturación do departamento, que nós non nos metemos aí, porque eso son cuestións internas do goberno, pero si ten unha consecuencia sobre unha partida que vai hacia outras traballadoras, debería ser explicado. Pedimos explicación sobre eso e na seguinte intervención pois afondaremos. Moitas grazas. Muchas gracias, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, gracias, presidenta. Ben, pois como aquí se fixeron dúas reflexións, gustaríame tamén facer unha primeira reflexión en canto ao apagón que sufrimos, pois que en Ponteareas durou 21 horas. Para nós, pois, para moita xente, foi un momento de tensión, non? Que fixo a veces lembrar o vivido na pandemia. Eu me pregunto, como están a vivir a xente de Gaza ou a xente de Ucraína? E tamén para reflexionar. E, por outro lado, tamén mirar o lado positivo das cousas, porque a tarde do apagón eu pasei por Ponteareas nunha terraza dunha cafetería que estaba repleta de xente moza, repleta, e todos estaban falando. Ninguén con móvil no man. Co cual, bueno, pois saquemos sempre o mellor de nós, non? Sobre todo nestas situacións. Ben, en canto á modificación da proposta da RPT que trae o concelleiro, bueno, en primeiro lugar, decirlle que na súa motivación, pois di que o xeito de que haxa 2 habilitados, pois que vai a contribuir a firma de resolucións e a tramitación de expedientes que non sufran interrupcións por motivos de ausencia. Home, por motivo de ausencia, o secretario é sustituído. De feito, se está sendo sustituído neste pleno. Acumulación de tarefas ou complexidade dos procedimentos, non? Di tamén que, bueno, que afirma para expedientes de importante complexidade como expedientes de contratación pública é un dos motivos de crear esta plaza. Cando nos chegamos a este Concello non existía o Departamento de Contratación, creouse no 2015 o Departamento de Contratación. É verdade que a Lei de Contratos do Sector Público é unha lei complexa, que exixe moita capacidade, moita especialidade nela para poder levala a cabo, pero tamén é certo que os habilitados nacionais ata a data sempre foron capaces de sacar adiante todos estes expedientes, non? E, por outra banda, tamén xustifica vostede na tramitación e xustificación de subvencións. Home, pois a tramitación, concretamente, é algo dun A2, dun grupo A2, polo tanto, non necesitamos un habilitado nacional. Aquí estamos a falar de procedimentos complexos, de tramitación, e todo iso é o que lle corresponde facer a un A2, que é a plaza que vostedes queren amortizar para crear esta vicesecretaría.
Di tamén que, bueno, que o actual asesor xurídico que está dedicado principalmente á tramitación de expedientes no xulgado do social. Home, o señor Francisco Jesús neste pleno faceunos unha e outra vez que os traballadores non facían máis que ir ao xulgado. Parece ser que siguen igual, ou que pasa? Porque aquí parece que o xulgado do social está repleto. E tamén de responsabilidade patrimonial. Sin embargo, dice non pode asumir, por exemplo, expedientes de contratación. Bueno, cando nos formábamos parte do goberno, o asesor xurídico tampouco asumía eses expedientes de contratación e a contratación saía adiante, non? Pero o máis grave de todo isto é que vostedes, para crear esa praza, necesitan incrementar en 27.655 euros a partida para poder creala, e a van a sacar, como decía o compañeiro de Pontares en Común, que se queixou os representantes dos traballadores, da partida de produtividade. Evidentemente, a partida de produtividade é o que lle propicia aos funcionarios pois a posibilidade de sacar adiante todos esos expedientes e así pois poder incrementar os seus salarios, non? A produtividade, que foi algo creado na época de Rajoy e que se mantén ata hoxe, non? Pois que supón unha axuda para os complementos dos funcionarios, non se entende porque vostedes van a minorar esa partida de productividade para facer frente a eses máis de 27.000 euros que precisan para crear esta plaza. Os sindicatos xa dixeron aquí que estaban en contra da creación desta plaza. Hai outra plaza máis que é a de atención cidadá, que a que queren crear vostedes. Nos aí entendemos que iso sí que é perfectamente unha reestruturación do servizo e que non habría ningún problema en crear esa plaza. Iso é algo que vostedes poden manexar perfectamente, pero non estamos de acordo en que se leve a cabo este incremento na creación desa plaza en detrimento dunha plaza dunha a 2 e ademais en contra das seccións sindicais que é a representación dos traballadores deste Concello. De momento nada máis. Muchas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Vázquez. Moitas grazas, presidenta. Boa noite a todos e a todas. En primeiro lugar, dende o BNG sumámonos á denuncia presentada polo compañeiro Ucha ante o xenocidio que está a sufrir o pobo palestino en Gaza. Creo que xa foi bastante gráfico e nós sumámonos enteiramente ao que el manifestou. Respecto do asunto que nos trae aquí, como xa tamén manifestaron e comentaron anteriormente os compañeros de bancada, esta proposta que nos trae o Goberno, por un lado, é unha creación dunha praza de vicesecretaría para a habilitación nacional, así como a modificación das condicións e retribucións dunha praza de responsable da unidade de atención cidadá. Neste último caso, supón unha subida de 979 euros brutas anuais a distribuir en 14 pagas, é dicir, uns 70 euros brutos mensuais en 14 pagas aproximadamente, totalmente asumible polas responsabilidades que ten. E como se financia todo isto? Pois de dúas maneiras, xa se adiantou. Primeiro, eliminando unha plaza de técnico de xestión vacante, que supón un aforro de 41.000 euros, seguridade social incluída, e, como non chega, tiramos da aplicación orzamentaria de productividade, quitándolle 28.000 euros, pasando dos 186.000 actuais no orzamento a pouco máis de 158.000. Lembrar que o complemento retributivo ou productividade utilízase para recompensar o rendemento extraordinario, a dedicación especial ou a mellora na eficacia e eficiencia do persoal a servicio deste Concello. É dicir, como non chega a amortización da praza de técnico de xestión, para compensar precisamente a creación da nova praza de vicesecretaría, teñen que quitar da partida a productividade. Eu quero facer un par de apreciacións, non? Respecto da creación da praza de vicesecretaría, que, como xa se manifestaron anteriormente os compañeiros, isto foi o que máis se criticou na mesa de negociación do 8 de abril. Xa se adiantou que somente
o Goberno votou a favor desta proposta, con 3 abstencións da CESIF e nada máis e nada menos que 17 votos en contra. Ningún só sindicato apoiou esta medida. É dicir, non só carece de consenso, senón que ten un rexeitamento frontal de representación persoal motivado, como dicen eles, non tanto en que se procede ou non a creación desta praza ou se procede a reconvertir a plaza de técnico de xestión a unha praza de técnico de administración xeral, senón que o que critican é que o custe se asuma da partida orzamentaria destinada á productividade. Se ben é certo que tamén é moi criticable que nos últimos anos, ata onde eu cheguei, esta aplicación orzamentaria precisamente non se dedicou á productividade, senón que foi destinada a outras cousas. Pero, polo que se ve, vai camiño de seguir sendo así. E respecto da modificación da praza de responsable da Unidade de Atención Cidadá, destacar que aquí sí que se acadou, digamos, o consenso sindical. De feito, houbo 15 votos a favor e somente 6 abstencións, instando únicamente as representantes das traballadoras en relación a esta praza que, unha vez singularizada, se proceda ao concurso para a súa cobertura entre as funcionarias, as traballadoras do Concello que están en condicións de, precisamente, ocupar este posto. Nestes días xa vimos que adiantáronse e sacan precisamente esta praza a concurso non de un xeito temporal a través de unha comisión de servizos, que, como digo, é unha cuestión temporal, pero, bueno, algo é algo. Xa se adiantaron a aprobación desta modificación da RPT. E unha segunda cuestión que chama atención e que tamén se adiantou é como xustifican precisamente a creación do posto de vicesecretaría, E din literalmente, non, a complexidade normativa actual exixe unha supervisión máis rigurosa dos procedementos administrativos. Contar con 2 habilitados nacionais, supoño que se refiren á Secretaría, porque xa temos 2 interventoras e unha tesoureira habilitadas nacionais. Bueno, estes 2 habilitados nacionais en Secretaría permitirá garantir o cumprimento normativo reducindo riscos de nulidade ou erros na tramitación. Riscos de nulidade, erros na tramitación. O reforzo, o sea, cambian un por outro e un reforzo, vale? Isto é reforzar, estupendo. Bueno, o reforzo da estrutura administrativa mediante un vicesecretario contribuirá a mellor planificación e revisión dos expedientes, asegurando maior seguridade xurídica nas decisións municipais, así como tamén unha maior axilidade na súa tramitación e capacidade de resposta. Aquí, o que veñan a decir é que os técnicos, basicamente porque o suprimen, nin planifican, nin revisan, nin teñen conhecimentos técnicos xurídicos e que cometen erros que pudieran dar lugar á nulidade dos procedementos. Vamos, é o que están a dicir, porque senón non quitarían esa praza. Indican tamén que entre as súas funcións está a tramitación e xustificación de subvencións. Eu, ata onde chego, os habilitados nacionais non teñen competencia en tramitación de subvencións, tramitación do expediente administrativo de subvencións. Así que dubido que sexa moito. Pero que sí teño claro, e xa se manifestou pola compañera do PSOE, que sí encaixa ben estas funcións precisamente no posto dun técnico de xestión, o que agora se suprime. De feito, na guía de funcións, o que máis se aproxima á tramitación administrativa é que queden funcións esta vicesecretaría de emisión de informes con proposta de resolución nos supostos que legalmente proceda. Caixón desastre. Bueno, cada un que interprete. Así que moitas arquitectas, poucos albaneis, así non se fan as casas. Igual que as forzas sindicais, este grupo municipal considera que a creación da praza de vicesecretaría non debería facerse a costa da productividade e que a mellor procedería a facer unha revisión global da RPT con participación real de todas as implicadas, cunha mirada de conxunto e co foco posto na mellora do servizo público. Unimos o noso voto ás forzas sindicais e por iso votaremos en contra desta proposta, matizando que sí estamos de acordo con modificación das condicións e retribucións da praza de responsable da Unidade de Atención Cidadá, pero isto é unha votación en conxunto. Pola de agora nada máis, moitas grazas. Muchas gracias, señor Vázquez. Ten a palabra o señor Cao. Sí, a ver, brevemente. Creo que a justificación na proposta son claras e evidentes. Ustedes poden ter a súa opinión, a cal é moi respetable. O que sí me chama a atención é que no caso do grupo do BNG, bueno, en realidad en toda a oposición, non? Porque ustedes no seu día tamén crearon unha praza de viceinterventora. Entón non sei que, porque o seu posicionamento era en este señor Ucha. Ese goberno está barriado a Dotea, que eu creo que tamén forma parte da súa tal. Como tercer teniente alcalde, non, que vai, entre este ti.
Sí, pregúntale a él. Pero bueno, sí, bueno. Independentemente, xa sabemos que o non me entenderá que o único que se entera de todo é vostede. Pero bueno, sí, bueno, pero ahora se me deixa rematar, me entende? O que lle digo, que non entendo a que ven agora o seu posicionamento cando no seu día tamén crearon esa plaza. Entón non entendo, para que son o do non polo non, calquer por Estado do goberno, xa lles parece que hai que rexeitala, ainda que este debidamente justificada e axeitada. E con respecto ao tema da cuantía económica, o que sí está claro que a partida este ano de productividade elevouse a 186.000 euros, pasou de 20.000 a 186.000 euros, o cal nos permite axustar esa diferencia que conleva esta modificación. E por momento nada máis. Señor Ucha. Vou explicarle a Suso que claro, sigue coa matraca. A ver, Suso, te explico. Mirad, Pontareas en Común é un espacio de coalición e a única representación previa que tivo Pontareas en Común, orgullosísima ademais, foi a de Lino Costas entre 2015 e 2019. O voto de Lino Costas fixo alcalde a Xose Represas e Lino Costas se mantivo na oposición. Si queres, o escribimos e poñemos un cartel ou como queirades, pero esa matraca de querer meternos todo o malo do goberno anterior, home, non sei que obsesión tedes con Pontareas en Común, pero non gobernamos, ojalá algún día gobernemos, pero de momento non gobernamos. Ojalá e pronto, pero non por nós, pola veciñanza de Pontareas. Dito iso, sobre a RPT, é que as respostas, claro, non son claras. É dicir, non había outra partida orzamentaria e desa forma facíamos, para o mellor, que os argumentos que estás escribindo, que poden ser discutibles ou non, se poderan acordar cos sindicatos, porque se todos os sindicatos votan en contra, hombre, igual os que van en dirección contraria non son os sindicatos, a oposición, igual, non sei, creo que se podrían buscar ao mellor esos 27.000 euros. Xa non digo cuestionarse a plaza de vicesecretaria, que é algo que, bueno, legítimamente o goberno asume. É certo que o anterior goberno creou unha plaza de viceintervención, que dean resposta a ela. Non temos que dar resposta porque é unha cuestión que entendo que desde dentro é máis fácil de analizar que desde fora, porque non deixa de ser unha cuestión de necesidades dos departamentos, pero non das resposta ao que nos estamos formulando, e evidentemente sin respostas, pois a realidade de Pontareas en Común vai ser a abstención, de que non hai outra posibilidade. Moitas gracias, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, a praza de viceinterventor, señor Cao, efectivamente, que a creamos no anterior goberno, se fixo porque así o consideraba o secretario que era preciso para xestionar o Concello e que era preciso crear a praza de técnico de xestión para auxiliar o traballo de secretaría, de técnico de xestión, que é o que vostedes están reflexando aquí, o que pasa que non se queren dar conta. Vostedes están falando de expedientes de contratación pública, técnico de xestión. Están falando de tramitación de subvencións, técnico de xestión. É que non hai justificación, están falando de que permite esta decisión abordar de maneira máis eficiente e segura a tramitación de expedientes, técnico de xestión. E que miremos por onde o miremos, non hai justificación. E digo, o máis grave para nós é que se minore a partida de productividade. Eso é grave. Vostede di, non, é que a partida incrementouse. Home, pero se supón que se incrementou é porque existía a necesidade de dotala con máis orzamento para permitir alcanzar os obxectivos. Digo eu que se planificara un orzamento así, non? Ou planificamos un orzamento dicindo vamos a inflar esta partida que logo xa quitamos de aquí ou levamos para onde queremos. Home, non, porque ao final o que facemos é crear falsas expectativas nos traballadores e traballadoras, porque se hai unha partida para repartir de productividade, se supón que iso vai beneficiar o conxunto dos traballadores e traballadoras. E agora vostedes van a minorar esa partida, van a diminuir esa partida.
O Partido Socialista, polo tanto, estando de acordo coa plaza que vostedes queren crear, coa segunda que traen aquí, de atención cidadá, que con esa sí podemos concordar perfectamente, o que ten un leve incremento orzamentario, pero podemos concordar, aquí non podemos votar a favor desta proposta, pois por os motivos que lle estou expondo, ademais de que non conta co respaldo dos representantes dos traballadores. E vostedes, insisto, creo que están errados, que a exposición que fan vostedes aquí é de un técnico de xestión, non é dun habilitado nacional. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Vázquez. Moitas grazas. Eu, contestando o señor concelleiro, bueno, xa contestou a moitas das cuestións a compañeira do PSOE, Vanessa. Aquí non se cuestiona tanto, como dixo, a creación ou non da praza, senón a xustificación, non, como tamén se comentou, e, sobre todo, de onde sacan os cartos. Xa o poña a acta da mesa de negociación, non, que eles, independentemente de que se reconverter a plaza de técnico de xestión a un, e se mantivera, a cuestión é por que se prescinde dun técnico de xestión cando, como xa manifestei na miña primeira intervención, casi todas as funcións que se esgrimen para crear esta praza son as propias dun técnico de administración xeral ou dun técnico de xestión. Claro, estamos a ver que un técnico de xestión son 41.000 euros e un habilitado nacional, neste caso, a un, son 67.000, non? E a diferencia, pois, de onde sai? Pois, en vez de buscar outras partidas, pois, que, bueno, que por aí se consideren, como esa famosa fondo de contingencia, que podía ser o caso, non? Pois, sacando productividade. Motivo? Pois, porque basicamente, como se fixeron noutros anos, esta partida é como unha bolsa que teñen aí para o que queiran. Eu dubido moito, espero que cambie, pero bueno, xa lanzo aquí ao guante, non? A lúa, de que realmente esta partida en algún momento se execute. Como nos anos anteriores, esta partida vai quedar en nada, vai se destiñar a outras cousas como ven sendo isto. Eu lembro, ademais, quero lembrar, por lo menos, que en algún momento o concelleiro da CIP, Juan Carlos, dixo que estes orzamentos que xa non iban a ter modificacións ningunas, que isto iba a ser tal. E, ao final, é que si o capítulo 1 non se iba a tocar, pois mira, ao final acaban facendo apaños, e que é completamente normal, pero abrirse esa boca para decir que nunca iban a facer modificacións e xa están a facer, pois, que así a medida de ano é máis unha importante, pois simplemente contradice a súa posicionamento. E nada máis, simplemente, pois, unha vez máis, insisto que a nosa postura é unirnos aos sindicatos, aos representantes dos e das traballadoras, para dicir que se manteña esta aplicación orzamentaria ata o seu último euro para, precisamente, aplicalo aquelo para que foi creada por vostedes, a que foi datada por vostedes, para a productividade dos e das traballadoras deste Concello. Nada máis. Moitas gracias, señor Vázquez. Antes de pasar á votación, pois comentar que do orzamento saben que non está vinculado á relación de postos de traballo para os orzamentos futuros, senón que para estamos no mes de maio. Cando entre en vigor pois esta plaza estaremos no mes de xuño e hai diñeiro suficiente para rematar o ano. E sábenlo de sobra porque vostedes teñen experiencia. Eso por unha parte. Por outra parte, a plaza de vicesecretaria pois créase tamén por consello da secretaria, igual que aconsellou o secretario a creación da plaza de viceinterventora. Por que se crea? Pois por la carga de traballo e porque hai unos funcións que exclusivamente poden facer os habilitados, como tamén saben de sobra, que son os informes preceptivos. E temos bastante carga de traballo para non poder evitar a paralización do Concello, pois créase e tírase da plaza de vicesecretaria. É por ese motivo. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que
a solicitude para a renovación do recoñecemento de Pontareas como cidade amiga da infancia. Ten a palabra o señor Montes. Ben, boas tardes a todos e a todas. Traes unha moción para aprobar a candidatura do Concello de Pontareas para concorrer á convocatoria de renovación do recoñecemento como cidade amiga da infancia. O que implica é facer un novo plan, un plan axeitado á nova situación social, un plan participativo, no que xa se fixo a través da APP Avalar, co grupo de participación juvenil Mentes Novas, coa súa batería de ideas e de actividades, na mesa de coordinación interna, e como xa amosen aos grupos da oposición, quería a súa participación e xa o dixen, pois, persoalmente a cada un. Un plan cumplindo os 5 obxectivos marcados por UNICEF. O que queremos facer un plan que brinde os dereitos dos nenos e das nenas, como é o dereito á participación, continuando cos nosos programas juvenis, como pode ser o Conecta Soben, o Talento Sobe, o voluntariado interxeracional, o voluntariado juvenil, así como fortalecer, axudar a crecer e difundir o grupo de participación Mentes Novas. Así como a creación de novos espacios como a residencia de artistas ou as novos proxectos como son a creación da nova escola municipal, a nova ludoteca, os proxectos máis lonxanos que pode ser a biblioteca 24 horas ou o novo centro de saúde. Tamén a gran demanda que temos de actividade cultural, de ocio, deportiva e tamén felicitar o mantemento das instalacións, parques e xardíns. Considerando que esta renovación de cidades amigas de infancia é do interese xeral, en especial da infancia e mocidade, que o noso municipio cumple cos requisitos exixidos por as bases do UNICEF España para o ano 2025, e manifestando a nosa vontade de contribuir activamente á difusión e aplicación da Convención sobre os Dereitos dos Nenos da nosa localidade, propoño ao Pleno da Corporación Municipal de Pontareas a adopción do seguinte acordo. Solicitar a UNICEF España iniciar os trámites para a obtención da renovación do recoñecemento como cidade amiga da infancia, así como contar co posterior apoio e colaboración para o desenvolvemento, a mellora continua e innovación das políticas de infancia e a adolescencia da nosa localidade. Pola de agora, nada máis. Gracias. Moitas gracias, señor Montes. Ten a palabra o señor Ucha. Pontareas en Común evidentemente está a favor de todo que sea ampliar dereitos a mocidade, a infancia, a primeira infancia, a segunda infancia, as persoas que transitan da infancia á adolescencia, incluso aquelas persoas que transitan da adolescencia á edad adulta, que sempre son as persoas esquecidas. Dito isto, claro, é bastante incoherente que se traia esta proposta pero logo nos vayamos a unha praza e vexamos un cartel que non se pode xogar. É bastante incoherente que se trae esta proposta e logo tú vayas paseando cun carriño de bebé e te atopes un coche. O que se trae esta proposta e que estés xogando co teu fillo de 19 meses na Praza Bugallal e teñas que estar a 1,5 metros por si pasa un coche. É bastante incoherente traer esta proposta e que chegues ao PAC de Pontareas e te digan non hai pediatra e te teñas que ir a Vigo. É bastante incoherente traer unha proposta, es que o papel aguanta todo, absolutamente todo. Este proxecto é maravilloso, maravilloso. É un proxecto con contido teórico, afondado nos principios que diseñou o gran pedagogo Tonucci, pero non todo vale. Non vale coller os proxectos bonitos e facelos como, la veña. Non. Os proxectos bonitos teñen moita profundidade detrás. E Tonucci non estaría dese lado da bancada. Tonucci estaría deste lado da bancada. Porque así o visibilizou claramente moitas veces. E non por unha cuestión de capricho, por unha cuestión puramente ideológica. Es que tú me traes aquí un proxecto que me fala de participación, pero logo as propostas de participación directa quedan nos caixóns. A proposta de participación foi un correo que nos enviou a empresa que gestiona este proxecto, que tardou logo 10 días en mandarnos un informe de diagnóstico que nos recibimos onte e que non pudimos analizar. Por lo tanto, eu creo
que no papel está moi bonito. Por suposto, Ponteareas en Común está a favor da participación da adolescencia, e que así o demostramos constantemente. Trouxemos propostas constantemente. Moitas delas foron incluso aprobadas e quedaron no caixón. Donde están todas as resolucións que saíron do pleno da infancia que se celebrou fai uns meses? Donde están todas esas respostas que había que dar á mocidade? É coherente formular este proxecto, pero logo impedir que as persoas, os nenos, as nenas, con TEA, poidan disfrutar das festas en igualdade de condicións que os outros nenos e nenas? Ou outras nenas con diversidade funcional que non poden camiñar seguras pola rúa? Claro, es que os proxectos tan potentes como as cidades amigas da infancia precisan de políticas moi potentes. E este goberno está moi acostumbrado á propaganda. E a mí me entristece, Cristian, que caias na propaganda. Me entristece bastante porque eu creo que ese rodillo que tedes de asumir os proxectos única e exclusivamente desde un punto de vista comunicativo e non desde un punto de vista de acción real, carentes absolutamente de autocrítica, carentes absolutamente de unha mirada holística que peche as políticas de infancia reais. A participación non é convocar a xente unha vez cada X tempo. A participación é diseñar as rúas cos nenos, coas nenas, cos adolescentes, coas adolescentes. É incoherente que vos carguedes o amago de camiño seguro. E que falades desto, pero logo vos contradecides en cada paso que dades. Evidentemente, non é exclusivo da túa concellería, lóxicamente. Nin é a túa responsabilidade única, evidentemente. Pero, home, entendendo tamén que esta proposta é unha proposta de goberno. E unha proposta de goberno se ten que sustentar en propostas reais de goberno. As mellores políticas de cidade amigas da infancia se sosteñen, primeiro, en garantir os bens materiais a todas as nenas e nenos da nosa vida. A partir de aí, podemos subir aos dereitos do tempo libre. Podemos subir aos dereitos de participación directa, de creación, de creatividade, etc. etc. Pero que en Ponteareas, por exemplo, non está garantizada os dereitos materiais das crianzas. Hai nenos e nenas en Ponteareas que son pobres, que non se poden permitir unha alimentación saudable, que non se poden permitir unha cultura de calidade, que non se poden permitir unha saúde de calidade, porque estades desmantelando a sanidade, a educación e os servizos públicos. Se contradice con todo iso. Se o do papel é fermoso. E nós estamos de acordo coa primeira parte. Evidentemente que nós estamos de acordo coa proposta de solicitar a renovación de cidades amigas da infancia. Pero sabes que pasa? Que a proposta se acompaña do seguinte. E dice, así como contar co seu posterior apoio a colaboración para o desenvolvemento, a mellora continua e a innovación das políticas de infancia e adolescencia na nosa localidade. Nós non estamos a favor das políticas de mocidade deste goberno. Non é que non estamos a favor. Estamos rotundamente en contra. Porque son un auténtico despropósito. Porque esta organización política quere pasear tranquila pola rúa e que todas as persoas en Ponteareas, que todos os nenos e todas as nenas en Ponteareas teñan garantizados todos os dereitos. E ata que non sexa así, non imos a parar. Moitas gracias, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias, presidenta. Ben, xa non é este o primeiro pleno no que lles digo que a súa doble moral é impresionante. Vostedes traen todas estas propostas a pleno únicamente porque precisan ter todas estas distincións para poder despois optar a diversas subvencións. Esa é a súa única finalidade. Por que? Porque os feitos o demostran. Porque vostedes colocaron un carril de circulación nun camiño escolar seguro. Ese é un feito. Porque vostedes, onde este goberno tiña pensado, cando gobernaba, colocar un centro social cun espazo para a mocidade, vostedes colocaron unha residencia de artistas. Porque cando o anterior goberno pechou ao tráfico
as prazas das nosas vilas, vostedes colocaron un sinal prohibindo xogar a pelota ou prohibindo andar en bicicleta. E non se pode facer unha cousa e dicir a contraria. Porque os feitos calan bocas. E os feitos están aí. É a política do Partido Popular. É a política. Onde está a rede agora da Deputación de Pontevedra? Onde está ese distintivo? Non está, non existe. Porque vostedes non creen neso, non creen. Nin o Partido Popular, nin a CIP. Non creen nunha vila destinada ás persoas. Non creen nunha vila destinada á mocidade. O Partido Socialista considera que o espazo público é un dereito das persoas. Ten que ser un dereito das persoas. A vila ten que ser para vivir nela, para disfrutar, para compartir. E vostedes non creen niso. Porque fan vostedes todo o contrario. O primeiro que fixeron foi permitir o paso dos vehículos. Eso foi o primeiro que fixeron cando chegaron ao goberno. Polo tanto, señor concelleiro, non creo nada do que di, non creo nada da proposta que trae a pleno, que é unha proposta moi, moi interesante. Por suposto que sí. O triste é que vostedes non van facer nada disto. Eso é o lamentable. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra a señora Fernández. Hola, boas tardes a todos e a todos. Ben, o pasado non, bueno, en xullo de 2021, xa pasaron algúns anos, pois foi entregada por parte de UNICEF a credencial oficial como Cidade Amiga da Infancia Pontareas. Foi un acto, unha celebración que se fixo telematicamente debido á pandemia, na que, bueno, foi entregado este recoñecemento a un traballo previo que se fixera xa desde que o BNG e o Partido Socialista pois, xunto coa Riada, acadamos o goberno no ano 2015. Un traballo que deu lugar a unha estrategia que foi valorada por UNICEF pois, de xeito moi positivo e favorable, e no que se poñía por parte do goberno municipal pois, a toda a infancia e a mocidade de Pontareas no centro das nosas políticas. De xeito que foi a primeira vez que estes rapaces e rapazas, nenos e nenas, foron escoitados por un goberno donde pretendía que todas as súas necesidades foran recollidas, incluso foron recollidas pola súa parte, aquelas solucións que querían para eses problemas ou para esas necesidades que esa infancia e mocidade tiñan nese momento. Quero agora lembrar unhas palabras que dixo a concelleira daquela, Verónica Carrera, de Benestar Social, cando, bueno, pues, tocou participar para recoller a credencial, e leo textualmente: hoxe é un día moi importante para nós, porque se recoñece o traballo constante realizado nos últimos anos para conseguir que Pontareas sexa un concello no que a infancia e a adolescencia formen parte activa da nosa política social, dándolle voz e voto e permitíndolles achegar o seu grande area naqueles aspectos que lles afectan directamente. Bueno, era un compromiso que ese goberno cumpliu, e un traballo que a partir dese momento se impuso aínda máis con máis impulso na participación destes nenos e nenas e adolescentes a través de varios órganos, como era o Consello da Infancia e os plenos que se celebraban neste mesmo salón de pleno da infancia e adolescencia.
unha experiencia que foi moi importante para todo o goberno, non solamente para aquelas áreas das que dependía esta actividade e que eran ensino e benestar social, sino para o resto de concelleiras e concelleiros que conformábamos aquel goberno, porque evidentemente tiñamos ese compromiso de atender as súas peticións, as súas necesidades e darlle unha resolución razonada e de sentido común, como eran eles. Aparte, a súa intervención era sempre moi clara, moi positiva, se adiviñaban grandes dotes sociais, de comunicación con eles, sempre, como decía, cuestións que planteaban moi razonadas e admitían incluso que razonadamente tamén se lle dixera que non era posible. Que non era posible por los motivos que fora, o que non era posible nese momento e que en canto se pudera se faría ou se impulsaría a súa iniciativa. Así que ese potencial enorme dese alumnado de opinar, analizar, incluso intervir ou asumir esas respostas, tamén nos fixo ver claramente un modelo diferente ao que moitas veces acontece en estos plenos nos que estamos agora, de querer impoñerse, de querer levar unha política ideolóxica que non termina nos razonamentos e nas necesidades que ten as nosas veciñas e veciños. Esta participación de todos aqueles nenos e nenas e adolescentes deu paso tamén a que puderan participar en distintos órganos tamén a nivel autonómico e estatal. Foi para eles unha experiencia innovadora, unha experiencia distinta que lles deu tamén un amplo coñecemento das necesidades e dos problemas que había tamén noutros lugares deste país e fora del. E terminaban tamén participando nos plenos da infancia e adolescencia que se fan no Parlamento de Galiza, o cal teño orgullo de levar un par de anos asistindo. Para o BNG, evidentemente, o recoñecemento da cidade da infancia e da amigas de infancia é superimportante, moito porque levamos moito tempo, ou estuvemos moito tempo traballando con estes rapaces e rapazas e queremos tamén instar ao goberno municipal a que sigan con ese traballo, pero con ese traballo facendo esa participación activa dos nenos e nenas e adolescentes, non solamente escoitando, sino tamén poñéndos no centro das nosas políticas e pensando no que decía Tonucci, que unha vila ou unha cidade que está pensada para a infancia, para os máis pequenos, para os nenos e as nenas, vai a ser unha boa vila, unha boa cidade para todas as cidadás que temos na nosa vila, no noso municipio. Grazas. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Montes. Por onde empezar? A ver, primeiro, o señor Ucha debería preguntarse cal foi a participación da oposición no anterior plan. Xa que preguntaba. Pregúntalo. Cal foi a participación da oposición? Eu tendo a man, persoalmente, o dixen, esa é a resposta. Correcto. A resposta do pleno infantil respondín diante dos mozos e das mozas no seguinte pleno. E moitas das actividades que habían pedido nese pleno leváronse a cabo. Logo, o da propaganda, que sempre estás coa matraca, como dis ti, da propaganda. Mira, para facer propaganda, primeiro hai que traballar, hai que facer cousas, porque senón non faz propaganda. Eso que pasaba anteriormente, claro. Nunca podíades facer propaganda. Non se traballaba. Eso que pasaba. Logo, señora Fernández, pensar que queremos facer de Ponteareas un recoñecemento de cidade amiga da infancia polas subvencións, es que descoñece bastante deste tema. É lamentable, lamentable. Logo, a residencia de artistas, é outro tema. Non sei que capacidade iba a ter o centro cívico ou a afluencia de xente que iba a ter. O que se ve da residencia de artistas é que ten xente, ten afluencia. Onte o pudieron comprobar o señor Bouzó, as súas compañeiras que estiveron ali, e a participación da mocidade no concurso Talento Xoven, no espacio formativo de Talento Xoven. Máis de 550 persoas. E logo me dice que non creemos na mocidade. Non creemos na mocidade.
Programa Xuventude Mentoring. 8 mozos e mozas que estiveron preparándose con prácticas na empresa e que algún está traballando. Obradoiro de Emprego Juvenil, casi €500.000 nunha subvención na que levan un ano 8 estudiando de ocio e tempo libre e 8 de dinamización turística e que poden sair agora con unha oferta de traballo e con estudos. O programa Talento Xoven, con máis de 550 participantes este ano. Os talleres formativos de Talento Xoven, que non son un concurso, como se dixo aquí. Os talleres formativos, que pasaron máis de 150 persoas, e onte o pudieron comprobar as persoas que viñeron ali. E logo, non creer neste plan, pois nada. Sigan así, eu tendo a man outra vez, pegarei coa pedra, agradezco as palabras de Cristina, apoiando o plan, polo de agora nada máis. Muchas gracias, señor Montes. Ten a palabra o señor Freitas. Sí, gracias, alcaldesa. Buenas tardes a todas e a todos. Bueno, eu creo que o contrario de toda a oposición, prácticamente, non? A mí me parece bonita a proposta do Concelleiro de Xuventude, a aprobación da candidatura. E, bueno, estamos xa, creo que, ao mellor, criticando todo o que pasou, o que pode pasar, o que se fixo ben, o que non se fixo ben. Bueno, ele acaba de chegar, prácticamente, de aterrizar aquí, e eu creo que todo o mundo necesita unha oportunidade para fazer cousas, non? Creo eu. Entonces, vamos a darlle un voto de confianza, como a todo o mundo. Cando chegamos aquí, todos somos uns pepíns, por decir algo. Perdona a palabra, non? Montes. Entonces, pois, eu si confío nese proxecto del e eu vou a votar a favor. Gracias. Moitas gracias, señor Freitas. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, aquí nos entendemos que hai un problema de base en canto a este discurso de lo individual, ¿no? de lo personal, tiendo la mano personal. Cristian, nós non temos nada personal contra ti. Es que isto é unha cuestión, a política se organiza en partidos políticos porque temos formas de entender a vida diferente. Non é unha cuestión personal. Eu xa expliquei varias veces. Isto non é unha cuestión de que estea Manolucha ou estea fulanito e tal. Non, non. Isto é unha cuestión, nos chamamos programa, ¿no? É dicir, de discutir, de debatir, e nós temos unhas líneas que non son inamovibles, que se basan en unha ideoloxía, e aí é desde onde entendemos nosa sociedade. Entón é unha cuestión que tú me tendas a man. Si, por suposto, faltaría máis, e máis é que tío temos unha relación persoal, por cuestións familiares, porque tú eres colega do meu irmán, pero que iso non ten nada que ver con isto, Cristian. Si isto é política. Si aquí é a ideoloxía do Partido Popular e da CIP e de Independentes Fontaneas contra o modelo de vida que representamos nós. E que incoherente que tú estés fendendo a man, pero a vez estés abrindo o paso aos coches para que podan atropellar a un neno ou a nena, ou para que un neno tea ou a nena tea non poda ir desde o Concello á Praza Maior de forma segura. E que ese é o problema, que non entendedes. E que Cidades Amigas da Infancia vai de iso. Vai de abrir espacios, vai de que a mocidade, de que a infancia participe realmente, que non son cidadanía de segunda, que non son cidadanía que se teña que ver desde aquí, que hai que ver desde aquí, desde os ollos, desde a horizontalidade. A organización política, unha das organizacións políticas que está en Pontares en Común, está levando a proposta de reducir a idade de votación no Estado español, porque nós confiamos plenamente en que a cidadanía é plena. Non é la ciudadanía del futuro, non, é a ciudadanía do presente. Cos niveles de autonomía que cada persoa teña, que non só dependen da idade. E iso que non acabades de entender. E por eso estes discursos como domingos, hai que darlle unha oportunidade. Pero é que non é unha oportunidade, se non é a oportunidade de Cristian Montes. Se non é a oportunidade de Cristian Montes, se é que o Partido Popular xa coñecemos, e que a CIP xa coñecemos, e que a Independentes Fontaneas xa coñecemos. E a realidade é que nestes 2 anos as políticas en materia de xuventude holísticamente son un desastre. Porque as de mobilidade afectan en xuventude. Porque as de servizos sociais afectan en xuventude. Porque as económicas afectan en xuventude. Porque está moi bonito ter un sello de Cidade Amiga da Infancia, pero que mañá, pola mañá, haya persoas que non podan tomar leite enteira. E que este é o problema. E desde aí, desde o 20% da cidadanía menor de 18 anos que en Pontareas ten problemas
económicos ata o 100% de persoas que ten problemas de mobilidade. E iso é o que nós intentamos transmitir. Sobre a artistea, sobre a propaganda, eu creo que con que alguén abre o Facebook e o Instagram do Concello xa se responde solo. Non hai moito máis. Gracias, señor Ucha. Señora Fernández. Ben, concelleiro, di vostede que non sabe que xente tería o centro cívico que nos diseñamos. Claro, non houbo oportunidade de sabelo, vostedes o cargaron antes, pero non é moi difícil de supoñer, non fai falta ser moi intelixente, porque nun edificio no que vostedes restrinxen o seu uso a condicións específicas e particulares, nos tiñamos diseñado un edificio destinado a toda a veciñanza. Fíxese vostede, non fai falta ser moi intelixente. A cidade amiga da infancia que trae vostede hoxe aquí é unha renovación. É dicir, o anterior goberno progresista iniciou o camiño e o cambio en Pontareas na concepción da nosa vila. Vostedes traen aquí esa renovación. Benvidos esa. Oxalá vostedes empecen a facer algo que contribúa a ese recoñecemento. Porque ata agora o único que fixeron foi prohibir aos máis cativos xogar ao balón e andar en bicicleta en nada máis e nada menos cunha praza pública. Queda todo dito. Gracias. Gracias, señora Fernández. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, para este Concello debe ser un orgullo formar parte da cidade amiga da infancia. Pero eso, como decía antes, conleva un compromiso grande e unha obriga de consolidar os espazos tanto de participación como de lecer, cousa que pensamos, eu creo que temos unanimidade na oposición de que nos está a facer. Entonces, por no centro as nenos, nenas e adolescentes conleva compromiso, conleva atender as súas peticións, non porque que lles apeteza, sino que seguramente, como decía na primeira intervención, son cuestións que para eles son fundamentais e estamos tamén formando persoas que están sendo parte da política municipal, polo tanto, a política con mayúscula significa iso, significa precisamente que vamos a mellorar a vida das persoas, non solamente das persoas que están formando parte do Consello da Infancia, sino tamén de toda a cidadanía. O que van a pedir eles, o que van a plantexar nestes plenos da infancia e no seu Consello van a ser cousas moi razonables e cousas que deberían ter de verdad en conta para o futuro, porque seguramente aquelas cuestións que eles consigan as porán en valor, as terán en conta e seguramente a cidadanía, xunto con eles, pois as terá tamén en consideración para coidalas, para valoralas e para mellorar todo o patrimonio que temos en Pontareas e na nosa localidade. Quero aproveitar tamén para saludar a todos aqueles nenos e nenas e adolescentes que forman parte na actualidade en este momento tanto do Consello como dos distintos órganos máis alados municipais, do autonómico, do estatal, e dos que forman parte tamén dos que van a participar nos futuros Consellos da Infancia no Parlamento Galego e animalos a que sigan traballando do mesmo xeito que o teñen feito hasta agora, pero o que debe facer o goberno actual é non defraudalos, porque ao final os rapaces e as rapazas traballan e forman parte desta iniciativa tan importante para eles, se os demais os temos en conta e os escoitamos, senón é bastante difícil. Así que moito ánimo. Moitas gracias, señora Fernández. Moitísimas grazas por
recordarnos que o que non pretendemos é traer isto precisamente para defraudar aos nenos e as nenas. Lévase con a intención de continuar con unha política que comenzaron vostedes no bipartito, funciona, e todo o que funciona, pois nos seguimos adiante. O que creemos que non funciona, pois modificamos, pero lícitamente como calquera persoa que vaya a gobernar un concello. Neste momento estamos nos a gobernar e estamos a decidir pois as políticas que creemos que imos a mellorar o benestar social e a cidadanía en xeral. Por ese motivo, bueno, pois traemos esta moción, esta proposta, e pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Moitas grazas. Como ben saben, plantexamos como Goberno unha moción de urxencia, pasamos a votación da urxencia. Votos a favor da urxencia? Abstencións? Votos en contra? Pasamos a... Bueno, teñen aí a moción que presenta o Goberno Municipal de Pontareas para solicitar ao Estado unha moratoria na aplicación da reforma da Lei de Estranxería que entra en vigor o 20 de maio de 2025 e por iso traémola por urxencia, xa que non podemos esperar ao 20 de maio. O próximo pleno ordinario sería o último martes do mes, que supera o 20, e con esta modificación da Lei de Estranxería, en conclusión, todas as persoas beneficiarias da axuda que saca o Estado a través do Ministerio, leo pois a orde do Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migraciones, a orde ISM/680/2022 do 19 de xullo, polo que se desenvolve a xestión do Sistema de Acollida e Protección Internacional mediante acción concertada. Esta orde a solicita, como imagínome que saben a maioría, pois unhas ONGs, neste caso, neste segundo programa, pois é por a ONG Rescate. Son persoas que traen de Canarias, e esas persoas de Canarias carecen todas de pasaporte, e carecendo de pasaporte o único que poden acollerse é ao asilo político. Como saben, pois o asilo político dentro das cidadanías e das nacionalidades que están aquí, neste caso concreto, en Mondariz Balneario, non só son persoas de Mali, senón que tamén son persoas pois de outros países, como pode ser Guinea, Mauritania, Senegal, Ghana, e lóxicamente, pois todas estas persoas, ao final, a pesar de que solicitan acollerse o asilo político, como non se pode demostrar que no seu país están a vivir unha situación política, unha situación bélica e unha persecución política, ao final a todas as persoas que neste caso concreto, en este programa, en esta segunda solicitude a través desta ONG, hai 80 persoas de Mali, de as 200 persoas que se traen a través da ONG, as 120 restantes van a quedar a partir do 20 de maio nunha situación de irregularidade, tendo en conta que unha vez que solicitas o trámite de asilo político, calquer cidadán pode traballar. En este momento están a traballar estas persoas que están, pois, que son de Senegal, Mauritania e Guinea. Tan pronto lles veña denegada o asilo, que vai haber en denegado o asilo político, claramente van a quedar unha situación de irregularidade e unha contradición flagrante que o propio Goberno, a través do Ministerio, saque esta orde de axudas pagando por un lado ao hotel e por outro a ONG para
facer un seguimento de todas as persoas que están a acollerse para poder tramitar os papéis de unha maneira legal, e por iso o motivo con a proposta de acordo que presentamos aquí no Concello, instar ao Goberno de España, en particular ao Ministerio de Inclusión, Seguridade Social, Emigracións e ao Ministerio de Interior, a que aproben unha moratoria na aplicación da disposición do Regulamento de Estranxería que impude computar o tempo como solicitante de protección internacional para os permisos de arraigamento para todas aquelas persoas que xa se atopen no territorio nacional antes do 20 de maio de 2025, porque tan pronto entre en vigor o 20 de maio, todo o tempo que levan aquí, pois 1 ano e 3 meses, 1 ano e 5 meses, pasa a cero e non terían posibilidade de solicitar o arraigamento, que é cando se contan xa os 2 anos. Ese é o primeiro punto. O segundo punto é solicitar á Federación Española de Municipios e Provincias, ao Parlamento de Galicia, ao Valedor do Pobo, que se posicionen públicamente e trasladen esta preocupación nos organismos competentes en defensa dunha solución xusta e humanitaria que permita consolidar o proceso de inclusión xa iniciado por estas persoas. Terceiro, reafirmar o compromiso do Concello cunha política migratoria solidaria, inclusiva e respetuosa con dereitos humanos, así como co acompañamento institucional aos concellos veciños na procura de solucións conxuntas ante esta situación, que foi o caso de Mondariz e Mondariz Balneario, e dar traslado esta moción ao Goberno de España, á Federación Española de Municipios e Provincias, ao Parlamento de Galicia, ao Valedor do Pobo e os concellos de Mondariz e Mondariz Balneario. Señor Ucha. Benvida a proposta, por fin, na marxe dos dereitos humanos. Ives, Samba, Duda, Armand, Luc, Roger Chimí, Larios, Yusuf, Ousmane, Keita, Yanut, Oumaru e Blais. Seguramente non sabedes quenes son, pero son os 13 do Tarajal. As 13 persoas que foron asasinadas no Tarajal fai 11 anos. Sabedes quen asesinou a estas 13 persoas? As forzas de seguridade do Estado español. Sabedes quen era presidente do goberno cando foron asasinadas estas 13 persoas? Mariano Rajoy. Está moi ben traer esta proposta e Ponteareas en Común está a favor, sin lugar a dúbidas. Pero é canto menos curioso que aquelas organizacións políticas que levan décadas cuestionando a legalidade das persoas, e aproveitamos dende aquí para decir que ningunha persoa é ilegal en ningún lugar do mundo. Esta organización política internacionalista que non cree nas fronteiras, que non cree nas barreiras, que non cree nas vallas que mutilan persoas en Ceuta e en Melilla. Esta organización política que está baseada na solidaridade internacional e nos dereitos humanos non vai permitir leccións de democracia de esas organizacións políticas. Esas organizacións políticas que, mentras están este documento, lanzan aos funcionarios do Estado español con pelotas de goma a asasinar a migrantes que o único que buscaban era paz. Mentras vos mandades un correo dicindo e pedindo apoio a esta moción, publicades en redes sociais que a única organización política que se acorda dos migrantes irregulares sodes vos. É lamentable, é outra vez caer na mesma bazofia de sempre. Leccións de democracia e dereitos humanos dos que levan chamando ilegais as nosas compañeiras e compañeiros do sur, cero. Hoxe é o día para recordar a todas esas persoas que faleceron por un sistema asqueroso que se chama capitalismo cruzando o Mediterráneo. Hoxe é o día para recordar a todas as compañeiras e compañeiros que falecen cruzando o Mediterráneo, cruzando as Illas Canarias e cruzando por fronteiras asquerosos
asquerosas de países que se creen con algún tipo de legitimidade para prohibir a entrada a seres humanos. Por suposto que a lei de extranjería ten que cambiarse, por suposto. O dixemos no 2024, cando se presentou unha ILP no Congreso dos Deputados e Deputadas, que foi apoiada por 310 deputadas e deputados, que decía regularización ya. Pontareas en Común non só está a favor desta moratoria, está a favor de que se legalicen as 200.000 persoas en situación de irregularidade que están no Estado español. A ver se tedes capacidade de decir esa afirmación aquí tamén. Porque está moi ben vir con esta proposta, pero despois pactades con Vox en donde podedes. Está moi ben vir con esta proposta, pero logo alimentades o discurso do odio e logo o voso líder, o señor Feijóo, que a todos e a todas nos sona, porque non é moi lonxano, vai dicindo declaracións como que las personas que no quieran estar aquí para trabajar fuera de este país. Pero ¿quién se cree ese sinvergüenza para echar a nadie de este país? Pero ¿quién se cree ese sinvergüenza para echar a nadie de este país? La tierra para quien la trabaja, la tierra para quien la habita. Contra o discurso racista desta mesma mañá da consellera de Política Social que tuvo que sair ao Foro Galego de Inmigración a pedir a súa dimisión. Esta mesma mañá, que non estou falando de fai 3 anos, estamos falando desta mesma mañá. O Foro Galego de Inmigración está pedindo a dimisión de Fabiola García por as declaracións que fixo, creo que na noite de onte, sobre o acordo da acollida dos menores, que son nenos e nenas en situación de irregularidade, nenos e nenas que abandonan os seus países en guerra, en fame. E se dice que un país como Galicia non é capaz de acoller a 230, 250, pero vamos a ver, están pedindo a súa dimisión. É que a mesma organización política que trae isto hoxe, fai unhas horas está dicindo que o que quere o Estado español é convertir en guetos. Sabedes o que é un gueto? Condenar a estas persoas nas fronteiras de Canarias. Eso sí que é un gueto. Entón, leccións de democracia, leccións de dereitos humanos a estas organizacións que levades anos sustentando a lei de extranjería, que levades anos chamando ilegais as persoas, cero. Por suposto que esta moratoria se ten que dar. E así o fixo unha das organizacións políticas que está dentro desta coalición, presentando o pasado mes de abril un proxecto non de lei para acabar con esta barbarie. E o decimos claro, e o PSOE bloquea cambiar esta lei. Os dereitos humanos se representan, se defenden todos os días e en todos os lugares. Por suposto que hai que acabar coa lei de extranjería, pero leccións de democracia e dereitos humanos da dereita, a Pontareas en Común, a xentes comunistas, socialistas e de esquerdas que levamos décadas acollendo a seres humanos, ningunha. Todas as persoas son legais. Ningunha persoa é ilegal. Gracias, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias, presidenta. Ben, en primeiro lugar, lamentar a actitude do Partido Popular, señora alcaldesa, que nos fai chegar esta moción ao correo electrónico solicitando que, bueno, se é posible, a ver se pode ser unha moción do conxunto da corporación, e acto seguido, pois fai unha publicidade perniciosa a través das redes do Partido Popular e do Concello nun tema tan sensible como é o tema da inmigración. Bueno, esta é a doble moral do Partido Popular, non esperábamos outra cousa. Señora alcaldesa, mire, a disposición transitoria quinta da Lei de Extranxería, da que vostede falaba, xa foi recurrida por asociacións de inmigrantes, abogados do sector, e ata hai un recurso judicial pendente. Por tanto, o Concello de Pontareas achega máis ben pouco a un tema que está xa a ser sometido a debate administrativo e judicial. Por tanto, a moción ten un carácter máis testemuñal que outra cousa, ten un carácter de propaganda, que é o único que vostedes saben facer. Ben, mire, o primeiro que hai que decir é que a moción que presentan vostedes parte dunha premisa falsa. Cando di a reforma do regulamento da Lei de Extranxería que entra en vigor o 20 de maio do 25 introduce unha disposición que pon en grave risco todo este esforzo colectivo. A partir desta data, o tempo transcorrido como solicitante de protección internacional non computará para os efectos de solicitar un permiso de residencia por arraigamento. Está a incorrer nunha falsidade. Sí,
que na actualidade, señora alcaldesa, claro, que non o sabe, ese é o problema, na actualidade, señora alcaldesa, por normativa europea e sentenza do Tribunal Supremo de 2024, xa existe unha incompatibilidade entre asilo e arraigamento. É dicir, que co regulamento actual en vigor, se agora unha persoa recibe a denegación da súa solicitude de asilo, pasa a situación de irregularidade e debe agardar 2 ou 3 anos, segundo a figura de arraigamento, para poder acollerse a él e, por tanto, regularizar a súa situación. Ben, pois precisamente, co novo regulamento que entra en vigor o 20 de maio, o que se fai é dar resposta a estas persoas reducindo os prazos ao máximo, a través desta disposición transitoria quinta e fixando en 6 meses ese período. Por iso, introducir unha moratoria, que é o que piden vostedes, sería tremendamente lesivo para as persoas que solicitaron asilo e recibiron resposta negativa. Polo tanto, non minta vostede as persoas que están nesa situación. Esta moción que presenta o Partido Popular, non, déixeme falar, despois vostede podrá replicar todo o que queira. E estou a decir que o que presentan non é verdade, non é verdade. Primeiro, retire o de minte, porque eu non minto. Minte a súa moción. Minte a súa moción. No meu turno, despois explico. Pero retiro de mentir, Non vou retirado porque a súa moción minte. Esta moción que presenta o Partido Popular supón perxudicar gravemente aos inmigrantes que están acollidos en Mondariz Balneario. Polo tanto, non imos apoiala. E máis, pedimos a súa retirada. Por outra banda, a moción evidencia as contradicións internas do Partido Popular. Non sabemos se o PP de España, decir Feijóo, comparte o posicionamento do PP de Pontareas, é dicir, de Navacastro, porque indica que o PP de España, o sea, Feijóo, non parece indicar que este por flexibilizar as condicións dos permisos de arraigamento de inmigrantes, mais ben todo o contrario, señora alcaldesa, porque no fondo todos estamos seguros de que se o PP accede ao goberno de España non van a ser boas novas para os colectivos inmigrantes. O PP é un partido que demoniza sistemáticamente aos inmigrantes, os utiliza de forma partidista, como fixo vostede con ese vídeo, os utiliza de forma partidista e utiliza termos tan manoseados como o efecto chamada só cando está na oposición. Miren, centrándonos na actitude súa aquí en Pontareas, lamentamos que este goberno local non este á altura do goberno de Sanxenxo. Lamentamos que Navacastro non este á altura de Telmo Martín. O pasado mes de xaneiro, Sanxenxo creou unha oficina municipal de asesoramento ao inmigrante, dotándoa cun orzamento anual de case 100.000 euros con cargo ao 0,7% do IRPF, que financia a Secretaría de Estado de Dereitos Sociais. Dotou esta oficina con 2 abogados e presta especial atención aos inmigrantes acollidos en Sanxenxo. Nin sequera sabe vostede copiar ben o que fai o seu partido. Nin sequera iso. A lei de estranxería é un dos campos que vostedes utilizan de forma máis demagóxica. Só temos que verlo na Xunta de Galicia. Titular de prensa: la Xunta rechaza el reparto de menores migrantes. É lamentable. Se a Xunta non ten capacidade para acoller 200 ou 300 migrantes, terá que modificar inmediatamente a rede que ten en Galicia. Inmediatamente. Se que realmente están vostedes a favor dos inmigrantes, claro. Se o único que fan é utilizalos como propaganda, pois claro, así pasan as cousas. Por outra... Moitas gracias. Bueno, logo continuo entón na seguinte. Sí. Moitas grazas. Señor Bozo. Ben, boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar,
estamos de acordo en que o problema que se menciona nesta iniciativa é un problema real. A reforma do regulamento da Lei de Estranxería, que entrará en vigor o 20 de maio, é un retroceso grave que deixará a centos de persoas en situación de vulnerabilidade total, sin acceso ao traballo, sin acceso a recursos, sin acceso a vivenda. E, de feito, desde o BNG xa presentamos iniciativas reclamando solucións para as persoas solicitantes de asilo para que o tempo que permanecen legalmente no Estado conte de cara a ese arraigamento tal e como establece o sentido común e o principio de xustiza social. Agora, ben, dito isto, e coincidindo nesta análise do problema, non nos queda outra que denunciar o feito cínico, hipócrita e miserable que supón que o PP presente aquí esta moción. O Partido Popular, que no tema da emigración nos ten habituados a falar de efectos llamada, de medo, da política de medo, dos guetos, que xa se mencionaron aquí, que falou hoxe a conselleira, e dese discurso do racismo que incluso hoxe facía a propia conselleira falando de menores migrantes. Ese é o Partido Popular cando en vez de falarnos de nenos, de nenas, nos fala de menas. E eu, que temos todos aquí tan recente este pasado domingo, que todas e todos pudemos ver esas campañas do Concello celebrando o Día da Nai, eu quero que fagamos todas e todos un exercicio de reflexión e que nos poñamos no corpo desas persoas, desas nais que suben ao seu neno a un caiuco sabendo que estará cheo de xente descoñecida, sabendo que probablemente ese neno morra afogado, sabendo que posiblemente non volverá a ver nunca máis a ese neno, pero sabendo que non subilo é moito peor, non subilo será condenalo a non poder darlle de comer, a que morra por falta de vacinas, etc., etc. Porque para esas persoas o mar é a porta da esperanza, é a porta a unha vida pois que eles entenden que posiblemente poida ser mellor. E nos preguntámoslle, con esta política do Partido Popular de cara aos migrantes, por que tratan de xeito distinto, precisamente nestas declaracións que hoxe mesmo nos facía o Partido Popular, hoxe non onte, perdón, esta conselleira de Política Social, por que se tratan de xeito distinto as persoas de Ucraína que foxen da miseria e da devastación e se tratan de xeito distinto das que fan o mesmo en Mali? Cal é o motivo? Porque nun caso a dereita fala de solidaridade e noutro fala de avalanchas. Pois miren, a diferenza está únicamente na cor de pel e a diferencia chámase racismo, porque esas, señoras e señores do Partido Popular, é a súa política de racismo en canto aos migrantes. E por que dicía que son cínicos e hipócritas? Porque mentras presentan aquí, en Ponteareas e en Mondariz Balneario, unha moción pedindo máis flexibilidade e medidas de regularización, a realidade xa acaban de facer ver e que no Congreso están votando en contra desa ILP da regularización extraordinaria promovida por centros de entidades sociais e apoiada por máis de 700.000 persoas. Esa ILP permitiría unha saída legal e digna a centos de miles de persoas que xa viven e traballan aquí, incluídas moitas das que están neste momento en Mondariz Balneario. Pero iso é a súa realidade, esa é a súa hipocresía. Veñen aquí con unha iniciativa que coincidimos na exposición de motivos, pero que veñen de forma totalmente hipócrita, porque mentres bloquean a solución estatal e estrutural, veñen a pedirnos moratorias e excepcións nos concellos. Iso non é coherencia, iso é puro cinismo político. Como é o cinismo político de enviarnos un correo electrónico pedindo unanimidade, pedindo traer isto conxuntamente ao pleno. Mándanos un correo o domingo buscando unanimidade despois de o sábado anunciar a todo trapo na prensa unha iniciativa do Partido Popular e que vostedes presentaban nos concellos de Mondariz, Mondariz Balneario e Ponteareas. Ese é o seu cinismo. E cal é a postura do BNG? Pois nós defendemos unha política migratoria basada nos dereitos humanos, na xustiza social, na realidade de integración. Non nos limitamos a palabras ou a mocións oportunistas. Apoiamos esa ILP da que lle falábamos, presentamos propostas legislativas e defendemos, por suposto, que se recoñeza o tempo vivido e traballado aquí como base para ese arraigamento. Apostamos porque Galiza sexa terra de acollida, con garantías, non con discursos contraditorios segundo quen goberne. E a exposición de motivos, é certo que di cousas razoables, pero queda baleira se logo se bloquean
as solucións reais onde realmente se toman as decisións, que neste caso é no Congreso dos Deputados e das Deputadas. E nós, precisamente por iso, imos a presentar agora aquí unha emenda que agradecería se as poden distribuir ás voceiras e voceiros dos grupos e tamén á presidencia, unha emenda por unha parte de modificación e por outra unha emenda parcial de adición, e explico rapidamente. Sí, gracias. En canto á modificación, porque nós entendemos que, en vez de unha moratoria, que sexa un parche, propoñamos directamente a derogación desta disposición transitoria quinta do Regulamento de Estranxería. Non poñamos un parche, deroguémola, propoñamos a súa derogación. E tamén propoñemos modificar, onde vostedes falan de darlle traslado ao Goberno de España, a FEMP e ao Parlamento de Galiza, darlle tamén á Xunta de Galiza e aos Sergas polas cuestións que agora vou explicar moi rapidamente no tempo que me queda, porque engadimos tamén unha proposta de adición para instar a Xunta, en primeiro lugar, a que a través dos Sergas facilite a medicación a estas persoas que non teñen dereito a medicación aquí en Galiza e si o teñen outras comunidades autónomas, e tamén para que se poñan en marcha políticas activas de protección social que estean incluídas no ámbito competencial da propia Xunta. E engadimos tamén, e remato xa, dous asuntos máis, que é instar a Consellería de Política Social da Xunta e aos Ministerios de Inclusión, Seguridade Social e Migracións a que nas súas respectivas competencias doten dun fondo extraordinario aos servizos sociais dos concellos acolledores de persoas en situación como a descrita nesta moción para atender as necesidades derivadas desta aplicación normativa. E, por último, instar ao Congreso dos Deputados e aos grupos parlamentares que o compoñen a apoiar a tramitación desa ILP da que falábamos, avalada por máis de 700.000 sinaturas como medida estrutural imprescindible para garantir a inclusión, a xustiza social e os dereitos das persoas que forman parte da nosa sociedade. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señor Bouzón. Para ir respostando, señor Ucha, eu non traio nós non traemos esta moción pois para tratar de dar ningún tipo de lección. A lección de democracia, xa sei que vostede defende a democracia, a lección de defensa da migración tamén. Non a traio por ese motivo. Traemos por un caso, nese caso hai unha realidade. A realidade que entra o 20 de maio entra en vigor a Lei de Estranxería, o 20 de maio. Que lle parece mal que... Pero entón, que lle parece mal que a presentemos? Non é demagogo, E se me permiten, vou a seguir. En primeiro lugar, non traemos isto para eleccións, traemos isto simplemente exactamente para publicar no Facebook, nas redes, para que ter fotos, exactamente, non? Pero tamén o que facemos é traballar e demostramos o que defendemos. Como defendemos? Bueno, pois temos un servizo precisamente de inclusión, de migración e de etnia gitana que está dotado, señora Fernández, tamén para o seu coñecemento, con unha asesora xurídica e 7 educadoras familiares, ademais da traballadora social. Eso é o que facemos. A quen se atendeu a 400 persoas facendo un seguimento constante durante 2 anos. De esas atencións constantes se estiveron tratando tamén, informando, asesorando, formando tamén as persoas que están en Mondariz Balneario. Aí hai un erro, non minto, un erro, e vostede o está a interpretar mal. Cando as persoas que solicitan asilo político porque non teñen o pasaporte, ven sen pasaporte, están en Canarias, se acollen a esta orde para poder vir ata aquí e así desta maneira pois poden seguir avanzando para poder obter os seus papéis. Si se acollen ao asilo, mentras tanto están pasando su estadía aquí. Cando contan os 2 anos, poden desistir do asilo e solicitar os papéis por arraigamento. Eso é que o está a interpretar vostede mal. Segundo, a disposición transitoria, como vostede fala, é cando xa ten o asilo denegado firme. Quere decir, 2 meses antes de que entre en vigor, pasarían esos 6 meses, pero o resto que están a chegar aínda agora e non cumplirían esos 2 meses para ter a firmeza da denegación do asilo, entende?
Ten que pasar eses 2 anos e por iso estamos dicindo que se aplique a moratoria a todos, non só os de Mondariz Balneario, a todos os beneficiarios de esta orde que saca o Ministerio. Eso é o motivo polo que traemos esta moción. E despois, señor Bouzó, con respecto á emenda, como fala de xeneralidades e non de casos concretos, nós non vamos a aceptar a emenda e pasamos a defensa desta, continuamos con a defensa desta moción. O primeiro, nós si estamos a favor da emenda, por suposto, e puntualizar as compañeras do PSOE, non, estades equivocadas na lectura deste, si estades equivocadas, porque é certo que acorta os prazos a unha parte das persoas migrantes, pero condena a outra parte a perder todo o tempo de estadía. Eso é así, é o que dice a disposición. Entonces, eso é o que hai que cambiar, non só eso. Eu insisto, non vos posicionastes sobre a regularización das 200.000 persoas que están nesa situación en todo o Estado español, tamén en Ponteareas. Sabedes que facedes vos? Vos o que facedes é publicar en redes sociais e a vosa conselleira sale dicindo barbaridades como a que saliu esta noite. E non só eso, sino esta mesma mañá a unha das asociacións que colabora con persoas en situación irregular en Ponteareas desde fai 11 anos, lle chega unha carta de desaloxo do seu local. Eso que facedes vos. Votar dos seus locais as organizacións que traballan con persoas en situación de irregularidade. Esas vosas políticas. Alguna persoa está enterando agora desto. Sí, Mingo, sí. Votan as asociacións dos seus locais. Sí. Esta é a realidade que sucede. Demagogo. Me chaman demagogo, a realidade é esa. Podedes consultar a carta seguramente en breves a podedes ver, a ver se estou dicindo a verdade ou estou dicindo a mentira. Ese é o problema. Puntualizar que Bouzó si votaron a favor da ILP, porque lles dá igual. Porque votan a favor pero logo van a facer que lle dá gana. Votaron a favor, os únicos que votaron en contra son os de Vox. Porque isto son a derechita cobarde, como le llaman, ¿sabes? Es decir, pero que logo se alían porque Vox é el matón que tú necesitas para facer as matonadas. E iso é así, porque en Galicia Vox queda feo, joder. En Galicia Vox xa está aí dentro, en algún lugar está, porque se noutras comunidades ten un 15% de votos e aquí non, en algún lugar está. ¿Dónde estará Suso? ¿Dónde estará Vox? Pois eu intuyo que nese lado na dereita. Intuyo eu que está nese lado na dereita. Entón, cando falades de personas que se xogan a vida, que fuxen de fame, que fuxen de guerra, que fuxen da indignidade absoluta, que se suben a un caiuco para chegar aquí. E sabes que pasa? Que vos coñecedes os que chegan, pero moitos se quedaron no camiño. E eu, mira, este Nadal tiven a sorte de cenar con un chaval de 15 anos que cruzou nun caiuco, que se percorreu 400 kilómetros para arriba, 400 para baixo e 400 para arriba. Tuve a sorte, porque foi un regalo que me fixo un familiar, porque foi un auténtico regalo poder escoitar en primeira persoa, porque levo moitos anos escoitando a estas persoas, vos o que tedes é que pensar no dereito á regularización. Ponteareas en Común o ten claro, regularización para todas as persoas. A terra de quen habita. E acabo xa cunha canción de Escape, que foi quen educou a nosa generación. No fronteras, no banderas, no a la autoridade, no riqueza, no pobreza, no desigualdad. Rompamos la utopía, dejemos de soñar, arriba el mestizaje, convivir en colectividad. Moitas gracias, señor Ucha. A mí, en realidad, encántame, eso sí, as leccións que dá vostede, porque parece que ser o único que defende a humanidade. Non chega a estar aquí nesta corporación, que sería de nós. Non estaríamos a aprender nada. Pode falar mellor, Sí, home, sí, home. Señora Fernández. Ben,
Insisto, señora alcaldesa, que o tema de estranxería, que é un tema moi complexo, porque entran en xogo normativa europea, por suposto, é para vostedes un dos campos habituais para poder facer demagoxia. Desto dan sobradas mostras. A última, pois, como están a comentar os compañeiros, co regateo indecente da Xunta de Galicia para a acollida de menores inmigrantes que están en Canarias. Para isto, para rexeitar a menores en Galicia, parece que non importa romper con España e ata non importa que parece que Canarias non forma parte do territorio español. As excusas de Rueda e da Xunta dicindo que, bueno, que é paupérrimo o sistema de tutela de menores en Galicia, que claro, que xa está ao 108%, pois dá vergoña allea, porque todos sabemos en que consiste ese sistema, que gran parte das prazas están concertadas con institucións alleas á Xunta, como por exemplo a Diputación de Pontevedra, porque a Xunta lávase as mans e carece dunha rede pública autonómica homologable. Unha Xunta de Galicia con 2 millóns de habitantes que regatea para acoller a 300 menores. Pouco máis hai que dicir disto. Por outra banda, lembrolle, señora alcaldesa, que existe un regulamento europeo e unha directiva 2024/1346 da Unión Europea que non suavizan precisamente o réxime de acollida de inmigrantes. E, por suposto, estamos obrigados a cumprir con toda esa normativa europea, e vostede o sabe perfectamente. Votar a favor desta moción e votar en contra dos intereses das persoas inmigrantes que conten cunha resolución denegatoria de asilo firme antes de entrada en vigor do regulamento. Porque en lugar de ter que agardar 6 meses co réxime transitorio, entón van a ter que agardar 2 anos co réxime que vostedes propoñen. Se o PP realmente quere axudar, señora alcaldesa, déixese de vídeos en Twitter e de Instagram e póñanse a traballar, porque fai pouco houve un problema cos inmigrantes en Mondariz. Estiveron ali presentes, ademais do Concello de Mondariz, que é quen os acolle, pois representantes políticos de aquí de Pontareas. O PP non estaba. A CIP tampouco. Esa é a realidade. Esa é a realidade, señora alcaldesa. Insisto, é un erro que vostedes están a propoñer aquí porque van vostedes a perxudicar a todos estos inmigrantes. O que se trata é de reducir ao máximo os tempos. E lle lembro, señora alcaldesa, que este é un tema que está xudicializado. Polo tanto, agardemos a resposta xudicial porque o que vostede propón aquí non aporta absolutamente nada novo, señora alcaldesa. Nada novo. É únicamente propaganda en contra do goberno, que é o único que sabe facer. Moitas gracias, señora Fernández. Señor Buzo. Grazas, presidenta. Si é certo, recoñezo o erro, non é que votaba en contra, senón que presentaron unha emenda á totalidade xunto con outros grupos da dereita. Señora alcaldesa, claro, vostede tan interesada está que ni sequera lle deu tempo a ler a nosa moción, porque eu rematei de intervir, o notificador deulle a emenda, vostede comezou a falar e xa dixo que eran xeralidades. Eu non sei se vostede tivo tempo para lela. Son ler rápido, sí, pois ler mentras fálanos e, bueno, será vostede unha fenómeno, non digo que non. Pero, en todo caso, dígame, cal é a xeralidade na emenda de modificación en vez de pedir a moratoria e pedir a derogación? É unha xeralidade iso. O contrario, o que estamos é procurando que non só sexa para un caso concreto, sino que sexa para todos os casos. Cal é a xeralidade de darlle traslado tamén desta moción, ademais do Goberno de España e a FEMP, darlle traslado á Xunta de Galiza e ao Sergas?
Cal é a xeralidade? Por que os Sergas? Porque, como dicíamos, estas persoas non teñen garantida a asistencia sanitaria. Os Sergas fai unha triaxe, teñen dereito a unha campaña de vacinación, pero non teñen garantida a medicación, non teñen dereito a medicación. Noutras comunidades autónomas, sí. Por lo tanto, o que facemos é, nunha emenda tamén de adición, pedir que a través dos Sergas se lle facilite a medicación a estas persoas para que se lle poida garantir unha atención sanitaria digna. A moitas persoas, pois, hai sanitarios que en moitos casos altruistamente lle detectan algunha cuestión, lle dan algunha medicación, pero a realidade é que as persoas non poden adquirila porque pois, os recursos económicos, pois evidentemente, non son os de calquera outra persoa. Entón, dicir que pedir medicación para estas persoas concretas, para estas persoas, non para unhas que non sabemos cando van a vir, para estas persoas, pois, home, non sei por que di vostede que é unha xeralidade. Instar a que a Consellería de Política Social e o Ministerio correspondente doten dun fondo extraordinario aos servizos municipais dos concellos que están acollendo esta xente, non sei onde ve vostede a xeralidade. Estamos falando concretamente destes casos concretos que están nestes concellos e que, home, entenderán que nun concello de 700 habitantes que de repente aparezan 300 máis, claro, é case o 50% da súa poboación, entenderá vostede que hai uns gastos a maiores para o concello e por iso aquí nos propoñemos que se dote deste fondo extraordinario. E, por último, garantir a inclusión e a justiza social non sabemos porque vostede o considera unha xeralidade, pero claro, xa sabemos cal é o seu interese. O seu interese é a propaganda, porque claro, se vostedes están tan interesados están, estas 280 persoas levan aquí xa 3 meses, van seguir xa están na prórroga para irse. Entón, tanta presa tiñan e entroulles agora a preocupación destas persoas. E máis, tanta presa tiñan, tanto lles preocupa que o Concello de Mondariz Balneario leva tempo querendo manter unha xuntanza con vostedes para explicarlle a situación, para abordar esta situación e vostedes veña para arriba e para baixo, agora cambiamos a data, agora facémola noutro sitio, agora facémola pola tarde e o último día, entón intentaron facerlle encerrona de que lle viñeran aquí para salir con vostedes na foto. Así é como vostedes funcionan, iso é o consenso que vostedes buscan, iso é o que a vostedes lles importa este asunto. Propaganda, propaganda e máis propaganda. A realidade, cinismo e hipocresía, porque o Partido Popular xa sabemos cal é a súa postura con relación ao tema dos migrantes. Eu insisto, revisen as nosas emendas, estamos dispostos a que se vote por puntos, pero nos consideramos que mellora moito a súa proposta e estamos dispostos a que se vote por puntos para mellorar o acordo que hoxe aquí adoptemos. En primeiro lugar, eu chamei por teléfono o alcalde de Mondariz Balneario, que non se confunda. Que non se confunda. O que pasa é que hai unha persoa que está detrás do alcalde de Mondariz Balneario que di se pode ou non pode vir, que eso é distinto, No, entende? Ese é o gran problema que ten o alcalde de Mondariz Balneario. Sí, porque conmigo realmente entendémonos perfectamente e opinamos casi igual. O que pasa que, bueno, parece ser que por detrás ten alguén que lle di o que ten que facer. Se está ben ou non, e primeiro, a ver, páseme isto, que vou a corrixir e dar por aí. Con respecto á emenda, vostede está a falar de derogar. Sabe, isto sí que ten que ir ao Parlamento, ao Congreso dos Deputados. A diferencia entre unha lei, e o sabe perfectamente, aquí estamos a solicitar unha moratoria. Unha moratoria pode decidir claramente o Ministerio e o Goberno, sin necesidade de ir ao Congreso dos Diputados, e o saben perfectamente, e por iso isto é inmediato. Despois, se quere traer estas enmendas que están a facer outro día tranquilamente como unha moción que non é urxente, porque é algo xenérico, é unha xeneralidade, sí que o pode. Isto é unha cuestión que vai afectar a partir do 20 de maio a estas persoas que están aquí, e non só falamos destas persoas, para non decir exclusivamente os de Mondariz Balneario, senón todos os beneficiarios deste programa. E sábeno perfectamente. As moratorias as poden decidir. Vou a poñerlles un exemplo de moratoria que se fixo a última vez, con respecto tamén ao Ministerio de Interior, que era todos eses datos que se pedían aos turistas nos hotéis, nas axencias de viaxe, en todo iso, e que pedían 50 datos. Foi unha moratoria e estiveron 1 ano e medio conxelados. É o que estamos a pedir. E cando se cumplan os 2 anos destas persoas xa poden solicitar o arraigamento. É o que estamos a defender. Con respecto ao resto, eu non me importa incluir de isto
enviar tamén os Sergas e a Xunta de Galicia, es que non teño ningún problema, pero lles recordo que temos un programa da Xunta de Galicia de inclusión, de migración e de etnia gitana que está dotado con 450.000 euros. Pero sí, por suposto, non teño ningún problema nesto de todo o que pasa de incluir o que imos a votar, tamén remitir tanto a Xunta de Galicia como aos Sergas, sin ningún problema, porque dende logo que defendemos todo o que está a suceder aquí nos nosos concellos, non só Mondariz Balneario, porque saben de sobra que están aquí en Mondariz Balneario e en Mondariz. Moitísimas gracias a todos. Pasamos a votación. Votos a favor? No, a emenda non aceptamos. O proponente, non, saben de sobra que o proponente, nos facemos unha moción, somos os proponentes e non aceptamos unha emenda, non hai que levarla a votación. Ai, Dios mío. Mire, vamos, votamos a emenda. Votos a favor da emenda, toda a xunta. Votas a favor da emenda? No. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Pasamos á votación da moción. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Moitas gracias. Pasamos ao seguinte orde do día, que é o expediente 2834, moción presentada polo BNG, sobre o rexeitamento do proxecto de construción da macrocelulosa Altri. Ten a palabra xa se puido... Sí, está. Sí, digo que xa se puido ver pois, o valor da súa palabra. Estános dicindo por unha parte que acepta integrar algunha da nosa proposta e resulta que decide pois votar en bloque e votar directamente que non a todo. En fin, esa é a súa, o seu interese se integra o de Sergas e o de política social, como todo en contra. No, eso o decimos. Bueno, benvidos sexa, en calquera caso, calquera mellora da proposta, a ver vostedes como artellan iso administrativamente e legalmente, en todo caso, bueno, claro, así normal que se necesite reforzar cunha vicesecretaria, claro, se fan estas maniobras non hai personal que cheje para facer todo isto, claro, pois era máis fácil adaptarse á legalidade e non ter que andar a facer estas maniobras. En calquera caso, como xa pasou un minuto, vamos ao asunto que ten a ver coa macrocelulosa de Altri, non? Paso a ler a moción. O proxecto de construción dunha macrofactoría de pasta de celulosa no Concello de Palas de Rei, impulsada polo PP na Xunta e a empresa portuguesa Altri, acendeu todas as alarmas da sociedade galega cando se soubo que a empresa escollera Galiza para se instalar como segunda opción unha vez que non lle era posible facelo en Portugal. Nun primeiro momento presentouse este proxecto como unha iniciativa centrada na produción circular de fibras textiles, mas pouco despois púdose comprobar que o propósito real era a fabricación de pasta de celulosa soluble, máis do 70% da produción, destinada en gran parte á exportación. Este proxecto industrial tería consecuencias devastadoras para o territorio e o medio ambiente, non só na comarca da Ulloa, senón tamén en toda a ría de Arousa, nas localidades que se abastecen do río Ulla. A extensión da factoría, que ocuparía 366 hectáreas e que prevé a ocupación de case 1,5 millón de metros cadrados, incluindo unha chimenea de 75 metros de altura, tería un impacto paisaxístico irreparável. A nova factoría requeriría inxentes cantidades de auga do río Ulla e provocaría vertidos de augas residuais altamente contaminantes, o que afectaría a calidade das augas e a biodiversidade tanto do Ulla como da ría de Arousa. A actividade económica e o emprego na zona tamén sufrirían un impacto negativo. Non se compensaría para nada coas promesas e cantos de sería da Xunta sobre esa posible creación de emprego desde a empresa pasteira. O mesmo acontecería coa economía e os sectores productivos de toda a ría de Arousa, pois a vertedura de 30.000 metros cúbicos de auga contaminada tería unha afección clarísima na calidade das augas dunha ría que xa está vivindo neste momento unha crise productiva sen precedentes.
O impacto ecolóxico deste proxecto é alarmante, dado que a zona está en proceso de ampliación da rede Natura 2000 e alberga hábitats e especies en perigo de extinción. As emisións contaminantes representarán un risco para a saúde pública, a calidade do solo e o uso residencial na área circundante, e ademais o proxecto ameaza a protección do Camiño de Santiago e outros bens culturais da contorna. Unha nova pasteira no corazón de Galiza agravaría o grave problema que se sofren os montes galegos, condicionando aínda máis a política forestal e afondando na expansión descontrolada do eucalipto, cando o que realmente se precisa é reverter a situación xerada polo modelo da Xunta do PP da Man de Ence na ría de Pontevedra. A Xunta de Galiza do Partido Popular vén de outorgarlle recentemente a este proxecto a autorización de impacto ambiental, consumando así unha traición a Galiza sen precedentes, poñendo por diante dos intereses da sociedade galega os seus intereses propios e os dunha empresa portuguesa, da que, ademais, casualidades da vida, é socia a exconselleira de Medio Ambiente do Partido Popular, Beatriz Mato. Casualidades. A pesar disto, o proxecto de Altri aínda non conta coa luz verde ambiental. Faltan procesos decisivos como a autorización ambiental integrada ou a concesión da captación de auga no encoro de Portomouros, entre outros. E agora, cando máis compre que o conxunto da sociedade galega se movilice e reitere o seu rexeitamento rotundo a un proxecto que atenta de forma clara contra a saúde e o futuro de miles de galegas e galegos. Por isto é polo que dende o BNG propomos a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, expresar a oposición da corporación á megacelulosa contaminante de Altri, dado que perpetúa un modelo de dependencia e explotación, fomenta a expansión da plantación de eucalipto e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país. Segundo, condenar a actuación da Xunta de Galiza neste proceso por antepoñer os intereses dunha empresa privada portuguesa aos intereses da sociedade galega. Terceiro, solicitar ao Goberno do Estado que non traizoe a Galiza, outorgándolle fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta macrocelulosa. Cuarto, instar ao Goberno municipal e promover e facilitar cos medios ao seu alcance a existencia de veciñanzas, convocatorias e movilizacións sociais contra este proxecto. E quinto e último, dar traslado destes acordos á Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado. Falamos dun proxecto que como ben explicaba na iniciativa, que se instalará en Palas de Rei, pero isto non afecta únicamente a Palas de Rei, porque falamos de que empresas pode haber moitas, pero planeta só hai un. Isto afecta a toda a vida dos galegos e galegas, ao noso ecosistema e, en definitiva, ao conxunto do noso planeta. Por lo tanto, é polo que pedimos a aprobación desta moción. Nada máis. Gracias, señor Buzón. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, vaya por diante o noso rotundo apoio a esta moción e a todas as movilizacións de Altrinón, porque, estamos ante seguramente unha condena de décadas. De Montareas en Común vamos a intentar dar como resposta, ou vamos a dar o noso argumentario sobre por que Altrinón. O primeiro que nos chama a atención, que sí queremos destacar, que nós estamos en contra de Altri, sexa dunha empresa portuguesa ou sexa de calquer tipo de empresa. Se fora o promotor Amancio Ortega ou fora calquer outra persoa galega, tamén estaríamos en contra. Nos dá absolutamente igual a nacionalidade da empresa. Outro dos argumentos que se utiliza de parte da Xunta para valorar os seus informes técnicos, que son parciais, porque non son informes técnicos de auditorías que estean libres de parcialidade, é que o tema do embalse de Portomouro, todos estes niveis que dicen que hai suficiente agua. Evidentemente hai suficiente agua, eso é certo. Levar o argumento a de que non hai agua non é un argumento real, porque a agua si existe. O problema é a confianza que temos dos actuais embalses. Se o actual embalse de Portomouro xa está contaminado sin Altri, imaginarvos como pode quedar con Altri, porque tendo en conta que esta pasteira non é nova, esta pasteira xa ten industria, xa ten industrias que ten depuradoras, e a calidade das súas depuradoras xa se pode demostrar no país veciño, pois, polo tanto, non hai moita discusión posible. Pero sí que é importante que isto quede claro. Non é un problema de cantidade de auga, é un problema de calidade de auga. E calquer persoa que poida acceder a internet pode acceder aos estados dos embalses do país e poderá comprobar como o encoro de Porto de Mouros está nunha situación de incumprimento en canto a fitoplancto, a fósforo, a transparencia e a oxígeno. Non o dice Pontareas en Común, o dicen as fontes oficiais, sin Altri. Imaginarvos con Altri. Por que a Xunta de Galicia encarga os informes a empresas amigas e non encarga os informes a auditorías independentes, a USC, a Universidade de Vigo? Por que non? Cal é o medo? É o medo que non se poden comprar os informes.
Do mesmo xeito, falan de que Altri non vai xerar cheiros. Nunca pasaron vostedes por Pontevedra, por Navia, por Durango, por Aveiro. Home, a única posibilidade sería que a depuradora fora soterrada, como pasa na depuradora de Vigo, pero no proxecto non está así. E se fora soterrada, pois cun proceso químico, bioquímico, se podría solucionar o problema do cheiro. Pero deso non falan, porque non interesa. Porque aquí o que interesa é o de sempre, el blanco contra el negro. E a dereita, pois, se posiciona en los puestos de trabajo, tal, pero sin ningún tipo de análisis crítico, ni moito menos. Eu creo que desde a movilización social debemos de dar tamén como rigor, información, porque é importante, porque é unha movilización histórica e detrás desa movilización histórica hai datos reais e argumentacións reais. E moitas veces nos medios de comunicación non se pode transmitir vamos a decir, este rigor, porque nos piden un titular e hai que darlle o titular. Non, hai que darlle o rigor. Logo falan do eucalipto, non? E dice que Altri non vai aumentar a cantidade de eucalipto. Non vai aumentar a cantidade de eucalipto, se os vai inventar. Va a aprovechar los que hai, dice Altri. Alguén se cree isto? Alguén de verdade se cree que co problema de eucaliptización que ten Galiza non va a haber un problema maior? Alguén se cree que se Altri vai a aprovechar esos eucaliptos que non están aproveitados, o prezo non vai a subir e, polo tanto, non vai a haber máis propietarios e propietarias privadas que van a querer plantar eucaliptos? De verdade alguén analizou isto? De verdade alguén se centrou, se parou a falar da política forestal que leva condenando anos a este país? De verdade ninguén vai a cuestionarse isto? Digo da dereita, E logo, relación da planta coa actividade económica local, non? Utilizan este argumento de que va a generar 500 postos de traballo. Primeiro eran miles, non? Eran non sei cantos miles, pero ahora son 500. E cantos vai a destruir? E aínda que non destruíra ningún e creara 500, cantos postos de traballo custa o planeta? Cantos postos de traballo custa Ulloa? Cantos postos de traballo custa un dos ríos máis importantes da Península Ibérica? Aínda que producise 4.000 postos de traballo, obviando que destruye miles e miles, que prezo lle ponemos ao noso planeta, que só non temos un? E eu creo que isto é importante. E logo se enchen a boca co Camiño de Santiago, pero aquí o impacto sobre o Camiño de Santiago dalles exactamente igual. E logo xa por último argumento, non? Si nada esconde, por que non publican toda a información? Por que é tremendamente complexo atopar a información da realidade de Altri nos portais de transparencia da Administración Autonómica? Se atopan máis cousas nos portales de transparencia, nos portales web dos ministerios e do Estado que da propia autonomía. Que esconden? Evidentemente, Bouzó xa deu algunha das claves, non? A señora exconselleira, non? Pero, bueno, a señora exconselleira é o símbolo de toda esta mafia. Son unha mafia. E lles dá igual o planeta. Lles dá igual. Lles dá absolutamente igual. Se Altri unta, eles aceptan, porque son eles. Non é que Altri sean outros, son eles. Son os que pagan campañas electorais, son os que os colocan aí. Por eso deixan Altri, por eso tanto interés en Altri. E dende Pontevedra en común, movilización, movilización, movilización e movilización. Exemplo, outra vez máis, de honestidade e de dignidade da veciñanza galega, porque Altri o vamos a parar. E Altri se vai a parar nas rúas. E o próximo 1 de xuño se continúa en Pontevedra e en Marín. Altri non, movilización social contra esta gamberrada de xente que queren acabar co país. Muchas gracias. Señor Pérez, prego. Moi boas noites a todos e a todas. Bueno, falar de Altri creo que xa está casi todo dito. Altri é un proxecto que nace dende a mentira, dende o engano e dende o oscurantismo. Altri se nos vende como un proxecto de fibras textís, é un proxecto respetuoso co medio ambiente. E se nos oculta a realidade e a verdadeira macrocelulosa que se esconde detrás deste proxecto. O oscurantismo é tal que o famoso memorándum firmado entre o señor Alberto Núñez Feijóo, presidente en aquel momento da Xunta de Galicia, no ano 2021 e a dirección da empresa, pois está baixo o segredo da confidencialidade. Por que será? Porque evidentemente en ese memorándum
estará o verdadeiro proxecto que agora pouco a pouco está aflorando e saindo a luz. Un proxecto que está cargado de mentiras, un proxecto onde o Partido Popular ten moito empeño en que saia, hasta o punto de posicionarse no seu momento, e estamos falando tamén do ano 2021, cando se pretendía non pechar Ence, sino trasladar Ence, que é o que se pretendía en aquel momento, e a Xunta de Galicia rapidamente correu aos ministerios a Madrid a decir que non había sitio posible en Galicia a donde trasladar unha mini celulosa ao lado do proxecto que hoxe pretenden trasladar con Altri. Polo tanto, vale. Señor Freitas, por favor, non interrompa. Bueno, vou a continuar despois da interrupción do señor Freitas, parece que igual este tema non lle interesa. Pois, decir que, como xa explicaban os compañeros detrás, hai unha bomba ambiental que pon en perigo tamén certas actividades económicas ligadas ao noso mar. As nosas rías están altamente contaminadas, algunhas delas, que necesitan tamén un proceso de regeneración. Pero unhas rías onde dependen milleiros de postos de traballo na nosa comunidade autónoma, ligados ao sector conserveiro, ligados aos produtos elaborados do mar, etc. etc. E este proxecto se basaba na creación de emprego. Se chegou a falar de por encima dos 2.500, 3.000 postos de traballo, agora xa estamos en 500, e seguramente nin tan siquiera a eso chegará si algún día este proxecto, que esperemos que non, saíse adiante. Esperemos que non, porque tamén é curioso que para lanzar este proxecto se pidan 250 millóns de diñeiro público. Nada máis e nada menos. Que estamos falando, creo recordar que por encima do 35% da financiación para crear este proxecto. Por lo tanto, é necesario que a Xunta de Galicia abandone, pero lamentablemente é predicar no deserto, porque agora xa se sacaron a careta. Ao principio, bueno, estaban aí, que se a declaración medioambiental, hai que esperar, vamos a ver si sí, si no, deixemos os técnicos. Bueno, parecía que querían esconder incluso a súa posición favorable, pero agora xa non se esconden. Agora xa puxeron a súa maquinaria a traballar e defenden a capa e espada esta macrocelulosa instalada no corazón de Galicia. Por lo tanto, desde o Partido Socialista témolo claro, Altri non. Altri non é unha boa inversión para o noso país. E mentre a Xunta de Galicia nos quere condenar a un desenvolvemento industrial desfasado, xa do pasado, un desenvolvemento que volve a repetir os erros que se viviron cando se instalou a macrocelulosa, e deixa escapar e non aposta por procesos de innovación en torno ás novas tecnoloxías do vehículo eléctrico, en torno ao sector naval, en torno a un desenvolvemento do sector agroalimentario tan importante e tan potente como temos en Galicia, en vez de dedicar os seus esforzos económicos á súa política industrial, a favorecer esos sectores, a crear emprego de calidade e a ser respetuosos co medio ambiente, a única oferta que ten para os galegos e para as galegas é traernos unha macrocelulosa para o corazón de Galicia que porá en risco a actividade económica do noso país. Por lo tanto, Altri non, continuaremos o carón de todas aquelas asociacións e de todos aqueles movimentos que nos leven a parar esta aberración e, evidentemente, tal e como xa se produce, sabemos que están suxeitos a procesos evidentemente reglados pola Administración Pública, o primeiro impedimento a dar axudas europeas xa se produxo e esperemos que o Goberno de España, con todas as palancas legais ao seu favor tamén, non siga financiando un proxecto que é prexudicial aos intereses dos galegos e das galegas. Muchas gracias, señor Pérez Prego. Tiene la palabra la señora Fernández.
Sí, gracias, presidenta. Moi boa tarde a todas e a todos. A verdade é que resulta cando menos sorprendente que sexa o Bloque Nacionalista Galego quen presente esta moción aquí en Ponteareas. Unha moción tipo que levan vostedes por todos os concellos de Galicia e que forma parte dunha campaña política perfectamente organizada. Un texto que basicamente lle pide á Xunta e por extensión a todas as administracións que incumpran a lei. Están vostedes pedindo que se incumpra a lei, que paren un proxecto industrial que está a 140 km de Ponteareas, no interior de Lugo, e que conta xa cunha declaración de impacto ambiental favorable, baseada en 34 informes elaborados por 42 técnicos, todos deles independentes. Ao Partido Socialista o que lle podo dicir é o que é isto. Sí, eu volvería a facer 20 millóns de veces, pero non só Antri, ofrecimos sitio para Ence nas Pontes xa cando chegamos. Sí, eu volvería a facer 20 millóns de veces. Isto dio un dos seus dirixentes, non? O que foi alcalde das Pontes, alcalde das Pontes e presidente da Deputación do Partido Socialista. Bueno, vamos a falar da realidade. Entón, estamos falando dunha fábrica biotextil, unha biofábrica textil con tecnoloxía punteira, economía circular, tecido biodegradable e que xerará 2.500 postos de traballo estables. E na súa construción, máis de 4.000 postos de traballo. Para unha comarca como é a Ulloa, que está e que leva anos pedindo oportunidades e que esta planta suporá esperanza e futuro. E o curioso é que o proxecto é o mesmo que o Bloque Nacionalista Galego apoiou no Parlamento no 2022. É exactamente o mesmo, tamén igual que o Partido Socialista. É o mesmo, o único que mudou foi o seu discurso. A realidade é que pasaron das pancartas a favor ás pancartas en contra, en canto pasaron o que? As eleccións. Iso non é responsabilidade institucional, é estrategia electoral. É ese xogo de onde dixen digo, digo Diego. E iso non é serio para o noso país, que precisa estabilidade, precisa seguridade xurídica e políticas industriais a longo prazo. O máis grave é que se está xustificando este cambio de postura en argumentos que non se sosteñen, como son que se vai a secar o Ulla, que se vai a destruir a Ría de Arousa, que se vai a facer desaparecer o Camiño de Santiago. Nada diso resiste un informe técnico de forma seria. De feito, o proxecto está 3 km afastado do camiño, ten obrigas de integración paisaxística e só captaría un 3% do caudal do Ulla devolvendo a auga tratada ao río. Galicia exporta cada ano máis da metade dos eucaliptos en transformar. É dicir, polo tanto, por que non facer aquí ese proceso e xerar valor engadido e emprego ao noso país? Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzó. A verdade, señora concelleira, que vostede traía o audio preparado, casi non o pode utilizar, menos mal que dixeron algo polo baixo aquí as compañeras e compañeros do Partido Socialista, senón tanto traballo buscando o audio nos argumentarios das redes sociais do Partido Popular iba a quedar sin utilizar. Mire, vostedes siguen facendo de Altri a gran mentira. Vostedes falan da declaración de impacto ambiental favorable, falou aí vostede. Mire, independente, por certo, favorable, independente. Mire, quen asina a declaración de impacto ambiental son dous altos cargos nomeados polo Partido Popular. A directora xeral de Calidade Ambiental, María José Echevarría, compañeira do director de ENCE en Galiza, e o subdirector xeral Alejandro Carrera, que estaba en comisión de servizo e a quen como premio lle convocaron a praza para darlle por libre designación. Vaya independencia, señoras do Partido Popular. Por certo, previamente Rueda, en setembro de 2023, destituiu o anterior director xeral de Calidade Ambiental, nomeou a dedo a dúas persoas en postos clave para Augas de Galicia, Agustín Hernández do Partido Popular, subdirector xeral da xestión e execución de infraestructuras hidráulicas, e Ignacio Maestro Saavedra, subdirector xeral de planificación da xestión dos recursos hídricos. Vaya independencia. A maiores,
vostedes falan dunha declaración de impacto ambiental cando a realidade é que só se analiza unha parte do proxecto. Fan a declaración de impacto ambiental da primeira fase do proxecto. Esa é a súa independencia, esa é a súa forma de actuar. Pero mire, a guinda do pastel que xa se esperaba, xa se vía vir, porque por onde vai o Partido Popular, era dicir que o BNG votou a favor do proxecto de Altri, outro dos seus bulos. Miren, o que aprobou o Pleno do Parlamento o 8 de febreiro do ano 2022, por unanimidade a iniciativa do Partido Popular e transaccionada co PSOE, o que se demandaba era, leo literalmente, dar prioridade ao proceso de deseño da factoría por ser unha grande aposta tanto dende o punto de vista económico e laboral como dende o punto de vista estratégico, que a factoría se instale preferentemente na Mariña ou, en todo caso, na provincia de Lugo se os criterios técnicos o avalan. Que pasa? Que naquela altura falábase dese proxecto de xestión sostible dos bosques e dunha fábrica de fibras textiles que ao final acabou sendo unha macrocelulosa, diso non se falaba, coidouse moi ben o Partido Popular de non falar diso antes das eleccións galegas, falábase dun proxecto de economía circular de peche de ciclos cando a realidade é que a maior parte da produción pasta de celulosa vai ir destinada á exportación e nin siquiera está claro que se vai a producir liocel porque Altri non ten tecnoloxía nin patentes para producilo. E, por último, tampouco se coñecían as necesidades de financiamento de 250 millóns de euros. Cando se coñeceu toda a información en marzo de 2024, 2 semanas despois das eleccións galegas, que casualidade, porque o PP agochou intencionadamente este proxecto para que non se lle truncara a campaña electoral, o BNG estudou este proxecto, estudou o estudo ambiental e fixe esa posición rotundamente contraria a un proxecto de macrocelulosa que representa o franquismo industrial similar á imposición de Ence hai 60 anos na ría de Pontevedra. En definitiva, unha agresión ao medio e un ataque sen precedentes aos sectores estratégicos da nosa economía continúa despois do turno de peche. Señor Freitas, quería hablar. Perdón, boas tardes de novo. En primer lugar, pedirlle disculpas a Rubén, certo, que te interrompín. Bueno, non era a miña intención, pero estaba escoitando cousas que, bueno, isto según é unha cuestión política entre o Partido Socialista, BNG e Partido Popular, o cual eu non vou entrar nese tema. E a mí, sinceramente, pois, que quer que che diga? O de Altri non é un problema de Pontareas. Que hai que apoiar a mellor ou non apoiar. Pero, bueno, xa adelanto que vou a votar en contra. En contra, quero dicir, a favor do que vai a votar o goberno. Depois, o BNG. É unha moción tipo que presentades en todos os concellos. Volvo a repetir, non me importa ni o PP ni o BNG, sinceramente. Porque para mí non hai nada claro neste tema. Os informes, un dicen unha maneira, outro dicen doutra, outro dicen doutra. Bueno, pois me vou a decantar como partido pois votar a favor de Altri. Antes me expliquei mal, vale? Pero eu personalmente, independentes Pontareas. Depois, Manuel, dicirche que eu xa levo desperto desde as 8 da tarde e desde as 8 da mañán, entendes? Xa teño moitas horas encima, igual que tes ti. Pero ti, a contestación túa é de sempre. Ai, despertou a hora. Pero, bueno, moitas veces, ao mellor, prefiero estar calado para non faltarlle a xente. Entendes? Que eu non vou de técnico, non son profesor, non son arquitecto, non son ingeniero, etc. Eu creo que xo deixei claro en moitas veces no pleno. E creo que hoxe, por exemplo, non tes problema ningún. Eu deixei o tempo todo, non teño problema, pero non me nombres, Manuel, non me nombres. Sí, non, o tempo sí, ainda teño 58 segundos. E vou a deixarcho para ti, para que sigas dicindo cousas. A ver si sigo dicindo o mesmo. Somos grupo, pero pensamos, e dícelo ti sempre, de distinta forma. Non, moitas veces non pensamos de distinta forma. Pero cada un pensa e dice o que cree. Vale? E nada máis. Está todo dito. Gracias. Gracias, señor Freitas. Señor Ucha. Sí, por lo final y rápido, Domingos. No sé lo que eres político. Eso está claro, llevas toda la vida aquí, eres político. Entonces, como eres político, asume las consecuencias de ser político. Porque claro, este discursito de yo vengo aquí a trabajar, no, tú vienes aquí o que vienes. Trabajar la política. Bueno, pues ya está. Es decir, porque
porque é importante tamén estos matices que a veces nos damos aí de eres el máis trabajador aquí, ás 6 da mañá nos levantamos todos, me refiro que traballamos tamén cambiando pañais e traballamos, me refiro que é que ese discursito de que só trabajas tú, hombre, a ver, vale xa, vale. E logo, outra cousiña máis, digo, para que a alcaldesa o sepa, no anterior pleno, a mí se me quitou a mitad do tempo porque compartía grupo mixto con Independentes Pontareas e se quedou na anterior comisión informativa de que se iban a repartir os tempos segundo as preferencias de cada quen. E o señor Domingos Freita dixo que en este punto non iba a falar. Entón, eu sí que rogaría... Tú me escribiches, Francisco, que non iba a falar. Señor Ucha, ten o tempo. No, xa, pero por aclarar as normas. Vale. Vale, Mingos, vale. Moi ben. Estou seguro que sabes como va o Barça. Estou seguro. Non sabes, vale. Pois nada, e ahora vamos ao tema, porque isto é importante, porque a política é importante. Vaya papelón, Silvia, vaya papelón. É certo que a auga non é un problema, Silvia, seguramente é certo que a auga en cantidade non é un problema, pero non é un 3%. Non. Canto menos é un 5. Un 5,5. Porque hai que ver os datos do caudal, que xa é bastante. O problema é como se devolve ese auga. As garantías de devolución desa auga. Entendo que eres consciente das repercusións que ten alimentar un río que alimenta unha das rías máis productivas do mundo. Porque o río Ulla alimenta a ría da Arousa e o seu capital marisqueiro depende do río Ulla e da calidade das augas do río Ulla. Por iso é fundamental cuidar o noso ecosistema, porque o ecosistema non é illado, non é que este a 140 km de Pontareas, é que o que pasa a 140 km de Pontareas afecta, e o que pasa a 8.000 km de Pontareas tamén afecta. Eso que non acabamos de entender. E vostede dice que hai moitos postos de traballo. Afirma vostede, por favor, que se o proxecto de Altri vai adiante, o balance neto de postos de traballo na comarca da Ulloa vai ser de 2.500 postos. Por favor, diga sí ou non despois. De verdad, faga ese compromiso. Ojalá nunca o podamos demostrar, pero non é verdad. Non é verdad. Está toda a comunidade de traballadores e traballadoras da comarca de Ulloa en pé. Escoiten a cidadanía, escoiten as movilizacións, non pensen todo o rato en monstruos, non controlamos todas as movilizacións van ao revés, da rúa ás institucións, é a rúa que está en pé, non é nin o Bloque, nin Izquierda Unida, nin Sumar, nin Pontareas en Común, nin o PSOE, é a xente organizada transformando as nosas vidas. Altri non, e nos seguimos vendo nas rúas, Altri non, por favor, Altri non. Señor Pérez Prego. Nada, moi breve. Bueno, en primeiro lugar, señor Freitas, acepto as disculpas. Só lle digo que por cada vez que non escoite algo que non lle gusta, se vai a intervir, pois os deste lado, madre mía, igual non podíamos calar no pleno, pero bueno, seamos respetuosos entre nós, que creo que nos vai mellor a todos, non? Bueno, en torno a Altri hai unha cuestión clara. Como ben decía Manuel, a posición de Altri non é que sea unha empresa portuguesa, ni moito menos, que decir, como se fose española, alemana ou francesa. Pero sí que é curioso, cando unha empresa portuguesa que ven dun país con uns costes salariales bastante inferiores aos nosos, donde o terreo industrial se regala, decide vir a Galicia, bueno, pois eu creo que algo nos daría que pensar, igual nos queren facer un regalo, e resulta que levamos 11 anos perdendo a reindustrialización en favor deles, porque o fixeron ben, todo hai que reconocelo, do norte de Portugal, con empresas tecnolóxicas, con empresas vinculadas ao sector do automóbil, con empresas importantes instaladas no norte de Portugal. Esas sí que as quixeron eles. Ahora, a que eles coñecen perfectamente, a que eles saben os destrozos medioambientais que están causando no seu propio país, non la poñen un naciño, non la trasladan aquí, o señor Rueda, o señor Feijóo previamente, e agora o señor Rueda deciden comprala rapidamente, e aí é onde decimos, xa bastante se dixo en este pleno, cales son os intereses inconfesables que hai detrás deste proxecto.
Por lo tanto, eu creo que hai alertas máis que evidentes para deixar de apostar e de empecinarse en traernos un modelo industrial caducado. Aposten vostedes máis por traer empresas que se dediquen a chips fotónicos, que se dediquen a tecnoloxías, das novas tecnoloxías que se van a implementar no conxunto do país, no conxunto de Europa, e deixen estas industrias caducas que son tremendamente prexudiciais para o medio ambiente e que nada bo van a traer ao noso país. E sí que nos afecta o que pasa a 180 kilómetros. Porque, home, aquí non temos mar, pero comemos peixe. Supoño que se pescará en algún lado. Evidentemente, na Ría da Arousa, ali é un bo marisco do cal temos unha importante industria conserveira neste país que tamén estará en risco se este proxecto continúa adiante. Por lo tanto, Altri non, e vamos a apoiar esta moción como non pode ser de outra maneira. Grazas, señor Pérez Prego. Ten a palabra a señora Fernández. Fíxoseme curto. Se algo demostran estas mocións é que hai partidos máis preocupados por levar a pancarta que por defender o emprego, non? E iso, sinceramente, a nós non nos sirve. En vez de facer política útil, voltan co discurso do non. Non a P9, non ao Xacobeo, non a Altri, non a Ence, non aos eólicos, non a Estelantis, non a Inditex, aínda que despois a señora Pontón visita as oficinas de Arteixo. Bueno, en definitiva, para vostedes todo é sospeitoso, todo é malo, todo é un risco. Pero a realidade é que mentres algúns botan as mans á cabeza, hai miles de galegos e galegas que o que queren é traballar. Si, 2.500 postos son os que se estiman. Esperemos que así xa se isto vai adiante. E sí, por suposto que hai que ser exixentes co medio ambiente, pero en Galicia non se exixe un 5, se exixe un 10. E isto que quere dicir que esa planta terá que cumplir con cada condición, como di a legislación vixente, tanto a galega como a europea. Nós non imos a votar a favor dunha moción que, no fondo, está a pedir que as administracións prevariquen, que tomen decisións arbitrarias por presións políticas. Iso é exactamente o que non se debe facer. A política seria, e máis dende un goberno local como o noso, debe estar centrada en defender os intereses reais da cidadanía. E iso significa apostar pola industria sostible, polo emprego de calidade e polo futuro do rural. Gracias, señora Fernández. Para pechar, señor Bouzo. O entusiasmo que mostra o Partido Popular por Altri é tal que eu creo que a empresa debería contratalos como comerciais, porque superan a propaganda da propia empresa. Bueno, xa empezan a facelo. De feito, a través da TVG, o CEO de Altri nestes últimos 2 anos xa leva 3 entrevistas, a líder da oposición no Parlamento de Galicia leva 0. Aí xa está vista cal é a súa propaganda, non? Pero falaban aquí de que era portuguesa, por suposto que non importa que sexa portuguesa onde sea. Nos o que nos preguntamos é, se é tan boa, por que non a queren en Portugal? E xa contestou o CEO da propia empresa, o CEO de Altri, xa dixo, por falta de eucaliptos en Portugal. Entón, está clara ou non a eucaliptización que vai a supor esta macrocelulosa. Miren, vostedes falan dos postos de traballo. Falaban, durante 2021-2023, falaban de 2.500 postos de traballos directos. Resulta que cando se fai público o proxecto industrial estratégico, en marzo de 2024, dos 2.500 postos de traballo directos quedaron en 500. E resulta que, cando se analiza o plan de viabilidade económica presentado por Altri, fala dunha estimación máxima de 281 postos de traballo directos. Onde quedan aqueles 2.500 postos de traballo que prometera no 2021? Pero que, ademais, estamos ante unha estafa e un engano porque contrasta cos máis de 4.000 empregos da comarca da Arzúa Ulloa no agro ou cos 19.000 empregos que xera a Ría da Arousa e que estarán en perigo coa instalación desta macrocelulosa. Por lo tanto, coidado cando falen de postos de traballo porque os propios documentos demostran a súa mentira, o seu engano e a súa estafa
con este proxecto. Miren, nos tamén falábamos vostedes, bueno, da auga, creo que non teño tempo xa para falar de moito máis. Os datos relativos á auga, nós tamén limos o argumentario do Partido Popular no relativo á auga, que vostede xa intentou mencionar o menos posible, porque realmente eses datos son unha auténtica atrapallada. Calquera que mire un mínimo ese argumentario non é capaz de defendelo, e por iso vostede pasou por alto esa parte do argumentario do Partido Popular. Miren, nós o que temos claro é que, por suposto, que esta é unha moción tipo, porque o que temos claro é que nós temos un proxecto de país e nós defendemos todo o país. Entón, non nos van a quitar as cores porque nos digan que é unha moción tipo. Sí, é unha moción que presentamos en todo o país porque temos un proxecto de país e porque defendemos esta cuestión. E tamén queremos dicir que se alguén di aquí que non ten toda a información e que non veu esa documentación, pois non ten sentido que vote en contra, que se absteña, pero, bueno, en todo caso, é a súa decisión. Mire, non xa para rematar, señores do Partido Popular, se o partido que goberna a Xunta con maioría absoluta ten que dedicar tanto esforzo en atacar ao BNG pola cuestión de Altri, é sinónimo de dúas cousas. Primeiro, que están moi preocupados pola contestación social e pola movilización social que está xerando Altri. E despois, de que, por suposto, que hai que desgastar o BNG, sexa como sexa, ainda que sexa a través de falacias, mentiras, artimañas, e utilizando a propia Televisión de Galiza. Imos ben, nós, grazas por recordárnoslo cada día, seguiremos nesa loita e, por suposto, Altri non, e se algo vai parar esta bomba ambiental, vai a ser a forza da xente nas rúas. Nada máis. Gracias, señor Bouzón. Antes de pasar á votación, recordo que aquí, se hai informes contrarios, lóxicamente, iso non sairá adiante. Se hai informes que son todo positivos, vai a sair adiante. Se aquí, na Xunta de Goberno ou nos plenos, ven unha licencia e só porque non lle guste o BNG, non se pode retirar. Senón, se a licencia cumple con todos os requisitos, vaise a levar a Xunta de Goberno. Pois isto é exactamente igual. O cuestión é que, en lugar de Xunta de Goberno, é na Xunta de Galicia. Pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións? Votos en contra? Facemos 15 minutos de receso. Moitas gracias.
Bueno, reanudamos a sesión. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción presentada polo concelleiro Manuel Ucha contra a escalada bélica e a militarización. Ten a palabra o señor Ucha. Boa noite de novo a todas e a todas. Desde Pontareas en Común consideramos que é posible construir un mundo máis seguro, xusto e sostible, sen recorrer a militarización nin a escalada bélica. Esta moción reafirma o noso compromiso coa paz, a xustiza social e a sustentabilidade, priorizando o diálogo e a cooperación como pilares fundamentais da nosa política exterior e de seguridade. En definitiva, en De Pontareas en Común queremos visibilizar e consideramos fundamental que o municipalismo, que as entidades locais, que as administracións públicas desde a base aposten polo non á guerra. E isto non é unha cuestión menor, é unha cuestión de fondo, é unha cuestión que seguramente está en xogo a xeración actual e eu creo que isto é unha disputa cultural. E intento explicarnos. Unha disputa cultural porque asumir como única posibilidade gastar 10.000 millóns máis de euros en materia de armamento, mal chamada seguridade, para acadar o compromiso do 2% do PIB é, evidentemente, unha victoria do otanismo, da OTAN. Nesta coalición, nesta espacio político, está... Si a alcaldesa agradecería porque simplemente por concentración, nada máis, que o público, non, é por concentrarme, non é por outra cousa. Neste espazo político está a Izquierda Unida, e a Izquierda Unida nace do movimento anti-OTAN, do movimento antiimperialista e sempre da bandeira da paz. Tamén así fomos cando todo o Estado español saiu ás rúas a decir no a la guerra e, curiosamente, décadas despois, poucos anos despois, aquelas persoas, aquelas organizacións políticas que abanderaban el no a la guerra, hoxe están apoiando unha subida armamentística sin precedentes. O bipartidismo volveu a poñerse de acordo. O PSOE e o Partido Popular, con matices, pero se volveron a poñer de acordo e ambos coinciden en que hai que alcanzar os compromisos obtidos coa OTAN de subir ao 2% o armamento. E isto é unha mirada curta da vida. Asumir que a única saída á paz é comprar armas e seguramente reducir a seguridade a un perigo latente. Educar as nosas fillas e as nosos fillos na cultura da guerra é seguramente non entender que o mundo avanza moi rápido, que as lógicas de, vamos a chamarlle, amigos de Estados Unidos e enemigos de la Unión Soviética están caducadas. A realidade é que a defensa da paz ten que ser sin matices. E un goberno que se autodeclara progresista non pode aceptar, sin ningún tipo de consecuencia, subir o gasto militar en 10.000 millóns de euros. E decía o presidente Sánchez que isto non va a suponer recorte social. E isto, claro, tú escoitas eso e dices, a ver, ou nos toman por imbéciles ou non está dicindo a verdade. Evidentemente, se tú tes 10.000 millóns de euros nunha partida que antes tiñas en outras, a cidadanía va a perder dereitos. Isto é evidente, é sumar 3 máis 2, 5, 2 máis 3, 5. Se esos 10.000 millóns de euros que antes estaban en outras partidas agora están en armamento militar e en seguridade nacional, evidentemente, a cidadanía agora ten un 2% do seu presuposto destinado a cousas que desde a nosa organización política só fomentan a guerra. Eu creo que isto é fundamental. Desde o municipalismo debemos convencernos de que a paz é o único camiño. E a paz non se consigue comprando balas a Israel, ni se consigue comprando balas aos Estados Unidos, ni se consigue alimentando
o discurso ultra de Donald Trump, que o único que pretende é que o lobby armamentístico siga en posición de privilexio. Con Ucraína aprendimos isto. Si alguén cree que un país como Rusia, que ten un PIB menor que Italia e un ejército bastante flojo en comparación co mundo, cree que nos vai invadir, é que non ten nin idea de como funciona a política internacional. Un país co PIB menor que Italia, repito, non va a conquistarnos, non va a invadirnos. E eu creo que é importante asumir isto. Nos condenamos a guerra en Rusia, en Ucrania, en Estados Unidos, en Siria, en Irak e en calquer lugar, porque a guerra non é o camiño de nada. Nos apostamos pola democracia, pero é importante obter rigor. E acabo a primeira intervención con, permitídeme, unha canción de Crae, ¿no? Que decía o seguinte, e isto ás compañeras do PSOE: tú decir que se te votan, tú sacarnos de la OTAN, tú convencer mucha gente, tú ganar gran elección, ahora tú mandar nación, ahora tú ser presidente, hoy decir que es alianza, ser de confianza, incluso muy conveniente, los que antes ser muy mal, permanecer todo igual y hoy resulta excelente, hombre blanco hablar con lengua de serpiente. Eu recordo perfectamente ir, cando era un neno, a mítines de Felipe González con meu pai, e neses mítines de Felipe González decía OTAN no, e co paso do tempo OTAN sí, e ao final estamos metidos na guerra outra vez. Gracias. Sí, importantísimo que o público garde silencio, efectivamente. Non fale, señor Ucha, non fale con ela. O público ten que estar en silencio. Si queren estar aquí. Señora Fernández ou señor Pérez Prego? Señor Pérez Prego, ten a palabra. Se o público non está en silencio, temos que facer un receso. Boas noites de novo. Querer reducir un problema tan importante e tan serio como o da seguridade a frases como que parece que o Partido Socialista é o partido da guerra, pois creo que tamén é pouco riguroso. E máis, eu creo que España é un país de paz e o demostra día a día, o demostra tendo a máis de 3.000 soldados en misións de paz e contribuindo á estabilidade no noso país. A todos nos gustaría ter un planeta sin guerras, creo que nadie. No seu sano xuicio, avalaría que a guerra é un medio. Pero a realidade é que a investir en seguridade e en defensa non significa estar fomentando a guerra, sino todo o contrario. Moitas ocasións é contribuir a que a paz poida ser duradeira. Estamos vivindo un contexto xeopolítico extraordinario no noso planeta, con unhas potencias autoritarias que están xenerando tensións xeopolíticas no conxunto do mundo.
E o presidente Sánchez o que pretende, primeiro, é cumplir cos compromisos que no ano 2014 este país adquiriu con todos os nosos aliados, tanto na OTAN como na Unión Europea. Seguir a estas alturas, ano 25, pensando que a OTAN eu creo que hasta a xente do espazo político no que se move á esquerda do Partido Socialista, pois xa son algúns os que entenden que é necesario a cooperación. Pero non parece tampouco, ao mesmo tempo, demasiado congruente pedir unha autonomía en Europa e, polo tanto, alonxarnos da influencia de Estados Unidos, a cal, digamos a verdade, lle hemos subcontratado moitas veces a defensa e a estabilidade do conxunto do planeta, e precisamente agora estamos nas mans de un loco, polo tanto, evidentemente, seguramente temos que empezar a correr máis do necesario para ter unha autonomía europea en materia de defensa que contribuya a que haixa paz no mundo. Cando se falan dos 10.471 millóns de euros e se pinta cunha brocha gorda donde parece que só vamos a comprar armas, é faltar a verdade. Porque estamos falando de inversións en mellorar as condicións laborais dos nosos soldados, por certo, moi precarias no noso país. Estamos falando de modernizar os seus equipamentos. Estamos falando que temos a 3.000 soldados en misións de paz en territorio hostil, donde entendo que nadie querrá que estén con armamento e con vehículos non adaptados á situación a cal se teñen que enfrontar. Pero é que estamos vivindo nun momento onde as guerras xa non son só con balas. As guerras son híbridas, con ataques de ciberseguridade. Por lo tanto, estamos falando de máis de 3.000 millóns destinados á ciberseguridade e ás telecomunicacións. Estamos falando tamén de defender e reforzar todo relacionado co Centro Nacional de Inteligencia. Por tanto, non estamos reducindo isto a un mero feito de comprar balas, nin de comprar tanques, que probablemente haixa que reforzalos, pero eu ainda non vin nos últimos anos ningunhas balas ni ninguns tanques do noso país participando en ningunha guerra ao longo e ancho do planeta. Por lo tanto, este debate está ben no eido mobilitarista. O que é unha pena é que as lóxicas da política local deste país estén impedindo que un debate desta profundidade non se este dando no conxunto do Parlamento Nacional, que é onde entendemos que se debería estar falando da nosa seguridade, da nosa protección. Vivimos nun país seguro e creo que moitas veces non somos conscientes do país no que vivimos en base á seguridade que mantemos. E iso costa diñeiro. E hai que dicirlo á población. A seguridade costa diñeiro. E iso non é nin facer a guerra, nin estar disparando a diestro e siniestro. Evidentemente é un debate debate complexo, difícil de facer. E é verdad que a 3.000 kilómetros dunha guerra ás portas de Europa seguramente que o vemos moi diferente. Pero xa hai moitos partidos progresistas no norte de Europa que teñen a guerra á porta das súas casas con moita preocupación e apoiando o aumento do gasto en seguridade, pero non para facer a guerra, pero sí para manter a paz. Porque cal é a resolución que querríamos con Ucraína, por exemplo? Porque eu supoño que aí habrá ingente traballo diplomático para tratar de parar esa guerra. Pero hai alguén que invadiu un país e que se ese país tuvese as súas capacidades militares potentes, ao mellor non se invadía. Que lle podemos decir aos nosos povo que se está masacrando en Gaza por un exército xenocida como é o israelí, que lle gustaría ter
probablemente unhas capacidades militares que lle permitise que o seu povo non fose arrasado e non sufrise o xenocidio que está Pode terminarse. Por lo tanto, non estamos moi de acordo con moitos dos puntos da resolución, pero creemos que o camiño non é deixar de invertir en seguridade. Probablemente haxa que mellorar a súa Ten o segundo turno. Moitas grazas. Del señor Bouzón. Ben, boa noite de novo. Dende o BNG queremos manifestar unha vez máis a nosa rotunda oposición á estrategia belicista e a nosa aposta clara pola paz, polas liberdades, pola soberanía dos povos e pola resolución pacífica de conflictos. E ante esta moción que se presenta hoxe aquí estamos, como estivemos sempre, nunha posición claramente pacifista e contraria ao imperialismo e ao militarismo nas súas diferentes manifestacións. Esta posición histórica do BNG, por certo, ten hoxe máis vixencia, máis valor e máis sentido ca nunca. E demostra algo que é tan importante na política que é a coherencia. Nós, dende logo, observamos con verdadeira preocupación unha Unión Europea sumisa a ese militarismo da OTAN que xa se mencionaba aquí e dos Estados Unidos e que baixo falso pretexto do que denominan autonomía estratégica e apariencia de toma de decisións propias, pois agocha unha clara sumisión aos designios dos Estados Unidos de aumentar o gasto militar dos estados que conforman a OTAN coa finalidade de permitirlle aos Estados Unidos centrarse na contención de China na rexión Asia-Pacífico, beneficiando a industria armamentística e os intereses estratégicos dos Estados Unidos. Defendemos unha Europa, polo tanto, que deixe de comportarse como súbdita dos intereses da OTAN e dos Estados Unidos e que substitúa o belicismo suicida dos seus líderes pola defensa dos dereitos sociais, os servizos públicos universais, a soberanía dos povos, a democracia e a paz como modelo de sociedade. A política e a mediática sistémica construe e defende estas semanas a súa posición belicista con todas as ferramentas ao seu alcance. Busca impoñer un marco de xogo que asigna bandos e que fai caricatura de quen non apoie ese discurso militarista que ten que imperar. A simple observación da realidade amosa as costuras e a hipocrisía deste relato. A mesma Unión Europea que di defender a soberanía de Ucraína é a que permite cómplice o xenocidio do pobo palestino e a masacre de crianzas, mulleres e homes perpetrada por Israel. O propio goberno español, que anuncia máis gasto militar para facer fronte a Rusia, é o que lle entrega a Marrocos a vida, o futuro e a liberdade do pobo saharaui. A mesma presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, que foi mostrar o seu apoio a Netanyahu, é a que agora encabeza os tambores de guerra no leste europeo. E todo nun contexto en que saltan polos aires os mecanismos e normas internacionais de organismos como o Tribunal Penal Internacional ou as axencias da ONU e a propia ONU. Na actualidade, o gasto militar dos países europeos é superior ao gasto militar de Rusia. Segundo os datos que collemos do 2023, os países europeos, sen contar Ucraína nin Turquía, destinan anualmente alrededor de 360.000 millóns de euros ao gasto militar por uns 115.000 millóns de Rusia. Ucraína destina outros 60.000 millóns. Resulta evidente que a decisión de aumentar aínda máis o gasto militar por parte da Unión Europea e outros estados europeos externos á Unión Europea non se corresponde en absoluto coa realidade obxectiva existente nin a unha suposta amenaza de superioridade militar rusa sobre o conxunto de países europeos, que é a desculpa que utilizan para xustificar esa especie de carreira de armamentos, esa implantación do militarismo e, en consecuencia, o aumento brutal do que supón o gasto militar. É tremendamente preocupante ver e observar como a Unión Europea e o propio goberno español apostan por unha Europa militarista, supeditada á OTAN e disposta a facer pagar a sociedade a factura da guerra de Ucraína, un conflito bélico claramente subsidiario da guerra xeoestratégica que libran os Estados Unidos polo mantemento da súa hexemonía nun contexto internacional, por certo, cada vez máis multipolar. Na Unión Europea hai 90 millóns de persoas en risco de pobreza e exclusión social. Repito o dato. Na Unión Europea hai 90 millóns de persoas en risco de pobreza e exclusión social. O malestar social medra pola precariedade, o empobrecemento, a falta de seguridades vitais e a imposibilidade das persoas de poder desenvolver os seus proxectos de vida. As democracias europeas en crise, que viven no seu seo avance da ultradereita e do fascismo, deciden nun momento como este apostar polo belicismo e a costa das políticas sociais, da cohesión e dos dereitos das persoas. Porque, si, máis gasto militar
é menos vivenda, menos sanidade, menos pensións, en definitiva, menos servizos públicos. Co BNG, dende logo, que non conten. Si queren destinar 800.000 millóns de euros á estrategia da guerra, diremos non e defenderémolo nos parlamentos, nas institucións, na rúa e onde sexa preciso. Porque non é certo, máis gasto militar non é máis seguridade. E porque as consecuencias da escalada militarista da Unión Europea poden ser terribles para as maiorías sociais que verán recortados dereitos e servizos. No BNG estamos e estaremos onde sempre estivemos, na defensa da paz e a resolución pacífica dos conflitos, nos dereitos humanos, na democracia, nas liberdades e, dende logo, traballaremos, como sempre fixemos, por reverter este desvío de recursos públicos e por frear unha escalada belecista que nos consideramos innecesaria, absurda e, dende logo, moi perigosa. Nada máis por agora. Moitas gracias, señor Bauzó. Ten a palabra o señor Repre. Boa noite. O señor Ucha trae esta moción, non me Pontareas en Común. Un pouco sorprendente, posto que recolle unha serie de puntos que todos se sustentan en instar ao Goberno de España a reducir de forma moi resumida o incremento en gasto en defensa. Ben, sorprende que o señor Ucha traia unha moción que o único que vamos a tratar aquí é instar ao Goberno de España cando el forma parte dunha serie de grupos políticos que a súa vez forman parte do Goberno de España. Entón, pode ser dúas cousas, o que non lle fagan caso dentro dos seus ou que o ignoren, non sei cal prefiro escoller. Pero vir aquí no que Yolanda Díaz forma parte do goberno do Estado español a pedir algo que instar ao goberno de España onde está o seu grupo representado, o sea, está instando o seu grupo a que faga algo, non? E como non o fai por las vías democráticas dentro do seu grupo, porque parece que non é capaz de chegar a Madrid, pois entón trae aquí para que toda a corporación levar ese acordo a Madrid. Todo bastante coherente para a súa intelixencia que se lle presupón. Por outra banda, di, seguindo nas súas continuas incoherencias, a verdad que bastante raras, insisto, por todo o coñecemento que vostede ten de todo isto, di que está en contra de aumentar este gasto en defensa, pero Yolanda, a súa portavoz en Madrid, que forma parte do goberno, a vicepresidenta do goberno de España, vota a favor dos orzamentos. Non se entera, nadie se entera, o único que se entera é vostede. Pero mire, eu vou explicar dunha forma máis didáctica, a ver se así se entera. Mire, Yolanda Díaz vota en Madrid a favor dos presupostos de aumentar o gasto en defensa. E vostede trae aquí, dentro do mesmo partido, que non está de acordo en aumentar os gastos de defensa, pero vostede en Madrid vota a favor. Entón, é que é unha auténtica incoherencia total e absoluta. É que non sei que ven aquí a facer un paripé, porque isto decídese en Madrid. Gasto nacional, nación, España, unha nación española. Sí, non lle gusta. Decídese en Madrid. Vostede participa nas eleccións nacionais. E se non está de acordo, non participe nesas eleccións. Pero o que non se pode facer é participar e a súa vez criticar o Estado. Entón non participe, non forme parte de esa pantomima que vostede di que... Entón, aquí non se pode vir a pedir que o goberno de España non aumente o gasto de defensa cando vostede está votando en Madrid co seu partido os presupostos da modificación orzamentaria, porque por desgracia non hai orzamentos por a súa ineficacia no goberno de Madrid, pero está votando a favor dentro do seu goberno en aumentar o gasto en defensa. Sí, non, mira, ahora pídolle que respeta a vostede, al igual que pediu que o público non falara, tamén lle pido que vostede non fale para deixar este portavoz poder emitir. No, porque vostede vai por libre. Vostede pensa que a democracia é a súa e o do resto é outra. Non? O sea, vostede o que é un auténtico irrespetuoso e antidemocrático. O que pasa é que predica co contrario, Sí, é que é un auténtico comunista. E o comunismo é igual a dictadura. É igual, non yo quere recoñecer, pero digo eu, cantas veces sea necesario.
Sí, sí, é un comunista dictador. Exactamente, comunista dictador. Que ven aquí dicindo unha cousa e en Madrid, onde se toman as decisións, falla contraria. Ustedes ven aquí a pedir que o goberno de España reduzca o gasto en defensa cando vostede forma parte do seu grupo político do goberno de España. A ver como se entende iso. E pois pode adornar todo o paripé que quera. E pode vir aquí con todos os disfraces, os discursos populistas, porque tamén é comunista e populista. Porque vai unido, é sinónimo. Sí, sí, correcto, porque o seu partido goberna en países onde hai unha dictadura. Sí, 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 claro, sí, ríese por non chorar. E insisto, é unha auténtica incoherencia o que traei. E ora entrando na cuestión da moción da seguridade. Seguridade é igual a liberdade. Se vostede non se sinte seguro, non é completamente libre. Non, sopla, porque é así, é así. Se non un país non é seguro, a poboación que vive e os cidadáns que viven nese país non son libres. Un exemplo máis concreto, unidade militar de emerxencias. Sabe para que está, non? Para atender os incendios, defender os veciños, o corte eléctrico, restablecer os suministros. Iso é defensa. Aumentar en gastos da UME, da unidade militar de emerxencias, que nos defenda a todos e nos protexe, iso vostede non está de acordo. Non, é que non ten sentido para nada todo o que di. En de momento nada máis, alcaldesa. Moitas gracias. Señor Ucha. Va espectáculo, Fran. Va espectáculo. Eu que iba a responderlle a Rubén e ao final... Madre mía, a ver. Fran, vouche explicar, veña. Señor Represas, con cortesía e como pongo o regulamento. Señor Represas, digo, Sumar, que está no goberno, vale, é unha organización política que naceu despois de Pontareas en Común. Digo para que o sepas. Pontareas en Común está formado por Esquerda Unida, Podemos e persoas independientes. Vale, Podemos non está no goberno e Esquerda Unida ten o Ministerio de Juventud en mans de Sira Rego. Vale, digo que nós asumimos as consecuencias. Indiferentemente diso. Segundo, non se votou isto no Congreso, non sei se sabe vostede, pero isto non se votou no Congreso. Vale, algo que criticastes vos a nivel nacional. Por lo tanto, incluso ningún diputado ou diputada de Izquierda Unida ou de Sumar pudo votar isto porque non se votou. Vale, isto aprobou directamente o goberno. Vale. O posicionamento do espazo minoritario de goberno sobre esta cuestión é pública e meridiana. En contra. Non vou a ser eu que veña aquí a defender a Sumar, xa cho digo. Non me verás a min defender a Sumar. Por qué? Evidentemente, cando entras nun goberno, asumes contradicións. Ora, si me verás defender as organizacións políticas que están no espacio político de Pontareas en Común. Eu entendo que isto é difícil de entender para persoas monolíticas que levan toda a vida baixo o paraugas do Partido Popular, antes Alianza AP, pero ahora Partido Popular, porque evidentemente os vosos intereses están por riba das disputas internas. Eso é algo que ten a dereita, ¿no? Que como a avaricia é tan gorda e vos dá para repartir o pastel, ao final tedes unha gran estrutura. Pero na esquerda nos comportamos de outra forma. Na esquerda, como somos moi democráticos e moi disidentes, pois temos varios espacios. No Bloque hai moitos espazos e, pois, a esquerda do PSOE hai moitos espacios. Pero non se preocupe vostede por nós. Pontareas en Común ten clarísimo o seu posicionamento ideológico, pero se está aí, blanco, negro sobre blanco, no programa, o podes ver. A nosa ideología está meridiana. Nos buscamos un sistema de xustiza social, de igualdade, de internacionalismo. Non nos vamos a sentir mal por decir eso. Vostede me pode chamar comunista como un insulto, me pode chamar o que queira. Vostede pode decir todas as tonterías que vostede queira decir por esa boca. Non pasa nada. Como dice algún dos meus alumnos, e lo malo, Se queres discutimos sobre comunismo e liberalismo, discutimos sobre eso, cando vostede queira, sobre o modelo socialista da vida, sobre o modelo comunista, sobre Karl Marx. Karl Marx, mira que malo era, que se estudia nas facultades, que se estudia nos institutos. Tú mira que malas eran as ideas comunistas, que incluso o sistema capitalista... Pode ir rematando. Sí, remato xa. Deixa que se estudie eso. Non teña vostede medo a
a coñecer outras cousas. Vostede é un liberal, decía outro día. E ao voso carón hai conservadores. E ao voso carón hai ten a palabra o señor Pérez Prego. E ao voso carón, dicir, sodes diferentes tamén. Non pasa nada. Vos tolerades, facedes un espacio de mínimos e estás no Partido Popular. Pero non se preocupe vostede. Hoxe viñamos a falar... Bueno, dentro do Partido Socialista insistimos, investir en seguridade non é investir na guerra, investir en seguridade é investir na paz. Pedro Sánchez ten unha concepción da seguridade moito máis amplia que a escalada militarista. Por eso presentou un plan que vai máis alá que reforzar as capacidades militares do noso país, senón que vai buscando a autonomía europea, que vai apostando polas novas realidades en materia de ciberseguridade, que vai por mellorar as condicións dos todos os nosos militares, porque vai para reforzar esa nova concepción da seguridade, como xa no seu día plantexou o presidente Zapatero coa creación da Unidade Militar de Emerxencia para combatir tamén os efectos do cambio climático e as novas realidades que afectan a seguridade dos nosos povos, e o presidente Sánchez é dos poucos presidentes da Unión Europea que é claro ante os conflitos que hai en este momento ao longo do mundo. É claro coa resolución para que a solución de Palestina pase por recoñecemento dos dous povos. E pola búsqueda de un financiamento extraordinario como se fixo... Só un momentiño. Eu rogo silencio, de verdad, porque ao final non se escoita nada ben. Eu polo menos estou a prestar atención. Gracias, presidenta. Que aposta por a creación de uns fondos extraordinarios europeos para que Europa teña autonomía plena tamén en materia de seguridade e tamén poida desenvolver a súa industria en canto ao eido da seguridade, tanto militar como de ciberseguridade. E iso tamén, evidentemente, é unha oportunidade para Europa. Por lo tanto, compartindo os valores da paz, compartindo a necesidade de facer un maior esforzo diplomático para resolver os conflitos, por evitar que se cheguen as guerras, creemos que hai que seguir apostando por mellorar a nosa seguridade, apostando por mellorar a seguridade de Europa para precisamente evitar os conflitos e evitar a situación de guerra que lamentablemente tanto fan sufrir aos povos do mundo inteiro. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, Pérez Prego. Ten a palabra o señor Bouzo. Ahora, ben, faime gracia, señor don Francisco Jesús, que vostede di textualmente que hai xente que aquí fai unha cousa e outra en Madrid. Aquí unha cousa en Madrid onde se toman as decisións a contraria. Non pasou nin unha hora e media dende que estábamos aquí a debater unha cuestión sobre a migración na que vostedes adoptan unha posición en Madrid e veñen aquí a defender a contraria. Entón, claro, realmente vostede non dixo moito, pero no que dixo é que, claro, leccións de dignidade e de coherencia que vostede queira dar, me permitan que poucas. Que exemplo nos veñen a dar vostedes aquí de coherencia do que fan aquí, do que din aquí, co que fan noutras esferas políticas? Falámoslo na anterior iniciativa, vostedes que se posicionan en contra desa ILP para a cuestión de estranxeiría, veñen aquí a darnos leccións. Entón, claro, leccións das súas xustas. Pode vostede berrar e decir comunistas, os dictadores, antidemocráticos, bueno, pode adornalo moi ben, a verdade é que lle quedou ben, porque así de tanto adornar,
botou 4 minutos e medio adornando e ao final non dixo nada sobre a moción. Entón, bueno, saleiulle relativamente ben, porque realmente a diferencia, goberne quen goberne, pois non é moita, non? Na cuestión do gasto militar. O que sí que é coherente é a nosa postura que mantivemos sempre, cando non tiñamos representación e tamén cando tivemos no Congreso, o noso rexeitamento a esa intención de aumentar de maneira exponencial o gasto militar. É a postura coherente e que nos defendemos. E defendemos que o Goberno do Estado o que teria era que centrar os seus esforzos na reindustrialización, na creación de postos de traballo que melloran a calidad de vida da cidadanía, apostar por vías de diálogo e apostar definitivamente pola paz, porque, claro, aquí fálase de necesidade. Non é unha necesidade, é unha decisión política. Non hai unha necesidade, é unha decisión política de seguir esta escalada militarista que nos marca a Unión Europea. E cando falamos de seguridade, a verdade que empecé a contar as veces que o Partido Socialista falaba de seguridade e chegou un momento que xa me perdín cando iban as 7, pero claro, seguridade. Non é certo que se fale de política de defensa, porque é que nunca queda claro onde está ese límite, non, entre a política disuasiva e a política militar ofensiva. Nunca queda claro. O que sí queda claro é que o aumento do gasto e a compra de armamento que leva aparellada unha tensión, unha espiral de tensión e de confrontación tremenda. Por lo tanto, nós o que entendemos é que non se pode cumprir o que nos está a pedir Trump de gastar máis en defensa e, en definitiva, de comprar máis armas ás empresas norteamericanas. É o que nos está a pedir Trump, que creo que alguén o mencionou antes como un tolo. Bueno, pois non lle sigamos o seu xogo. Nós insistimos, remato, estaremos onde sempre estivemos, na defensa da paz, da resolución pacífica dos conflictos, nos dereitos humanos, na democracia e nas liberdades. Gracias, señor Gozo. Represas. Sí, señor Ucha, na súa segunda réplica falou de todo menos da súa moción que vostede presenta. Eu creo que quedou sen argumentos. Pero mira, vou a contestar as últimas cuestións que dixo, que vostede non entendi moi ben que non era un partido que non apoiou a Yolanda Díez nas eleccións, non estaba por aí cos cartéis de Yolanda Díez, ou que é, pero que non é, que é dun color, que non é de outro, que se está en Madrid, que se non está. Entón, que é un low cost? O sea, que é vostede? Que é Pontevedra en Común? Non é nada. Non é nada, non, é que vostedes mesmos teñen que facer unha profunda reflexión para saber para chegar á conclusión de saber o que son, non? Eu teño moi claro, son comunistas, son comunistas, non? E dictadores. Teño claro. Póñenlle unha etiqueta, póñenlle outra, un día chámanse dunha maneira, despois xuntase cos outros e fan de outra maneira, todo mesmo. Ben, sabe onde se toman as decisións económicas, pode ser en sede parlamentario, pode ser no Consello de Ministros. Insisto, vostede está vindo aquí a pedir que o Goberno de España non aumente ou reduce incluso o seu gasto en defensa cando vostede ten unha representación en Madrid que é a vicepresidenta do Goberno que participa nese Consello de Ministros donde se aproba o incremento dese gasto en defensa. É absolutamente incongruente e a vostede a verdade que lle quita bastante presencia dentro da súa organización política, porque se ten que vir aquí a pedir algo que non lle fan caso por dentro dos seus cauces habituais. Entonces, eu preguntámonos unha cousa. Se tan en contra está de todo isto, entón, váyanse do Goberno de España. Váyanse, que están a consumir diñeiro público por pasar o tempo, ou ti cando estás nun goberno estás con unha ideoloxía e con unhas ideas en un programa a executar. Se non o podes executar, o lexítimo é que te vayas do goberno. Eu pídolle, como eu non podo chegar a Yolanda Díaz, como creo que pode chegar vostede, aunque o dubido, porque se trae esta moción aquí, é que a Yolanda Díaz non debe chegar moito. Pero bueno, eu sigo pidindo yo. Entonces, nada, insisto, se pode transmitirse a señora Díaz que se vaya do goberno, transmítallo, polo menos o nombre do Partido Popular, e nada máis. Recoméndolle que se aclare cal é a súa postura, e a súa postura está condicionada ao que están executando o seu partido no Goberno de España. Nada máis. Gracias, señor Represas.
Señor Ucha. Hostia, UCPA preguntándonos que somos, sabes? La UCPA que leva toda a vida separándose, voltándose, e que Francisco Jesús me diga a mí que vimos a chupar de lo público. Francisco Jesús, sabes? Que leva anos preparando a moqueta, sabes? Vamos a ver, Francisco Jesús, mira, Pontareas en Común, e te explico que non me poño serio, é un espazo municipalista de esquerdas que o que quere traballar é desde a base, desde un programa claro e nítido para a transformación social da nosa vida. Desde unha mirada internacionalista da vida e desde unha mirada rupturista co sistema establecido. Eso é Pontareas en Común. Funciona dunha forma asamblearia, hoxe me toca a min, mañá lle tocará a outra e pasado lle tocará a outra. Nós funcionamos así. Nós non somos o Partido Popular. Nós non temos as jerarquías, ni temos esas canes. Nós somos un espazo que levamos moitísimo tempo traballando desde estruturas de esquerda e de rúa. A nós o que nos importa é a mobilización social que faga construir vidas mellores e que cuestione estea quen estea no goberno. Estea quen estea no goberno. E isto é fundamental que o entendas. Porque é a única forma de mellora social e transformación social. E no 2027, que son, creo, as seguintes eleccións municipais, a xente decidirá. Pero para que a xente decida de forma libre, os medios tamén deberían de ser libres. Para que a xente decida de forma libre, os medios deberían de ser imparciais. Logo falarei un poquinho desto, vale? Porque, se non, non podo contestarlle a Rubén. Rubén, non estamos cun loco agora. Donald Trump, evidentemente, é seguramente o peor presidente do goberno dos Estados Unidos dos últimos anos. Pero Bush era un sanguinario. Obama participou en guerras. E este señor continuou a política militarista e o señor Biden continuou esta política. Non é cuestión de nomes. Os Estados Unidos agora nos estamos dando de conta de que son un perigo internacional. E eu estou a favor de construir espacios con valores democráticos. E esta organización política está a favor de construir espacios con valores moito máis profundos na democracia que os Estados Unidos. Levamos décadas falando disto. Pero non por iso temos que asumir a lógica de incrementar o gasto militar e chamar de seguridade. Ao mellor, ben explicado, con tempo e con pausa, desos 10.000 millóns, pois ao mellor hai 6.000 ou hai 7.000 que poden ser entendibles, pero non está ben explicado. O que se explicou á cidadanía e a mensaxe que recibimos á cidadanía é que hai que prepararse para a guerra. Polo menos esa sensación que te Pontareas en Común. E por eso traemos esta moción, porque nós o que queremos transmitir é que non hai que estar preparados para a guerra, hai que estar preparados para a paz. E isto creo que é fundamental. E ao mellor é unha cuestión de comunicación política. Ao mellor ten que ver con iso. E grazas ao Bloque Nacionalista Galego, porque aí nos vamos a encontrar, e creo que levamos décadas encontrándonos na posición da OTAN non, e sei que non é fácil, e tamén sei que non é fácil para unha forza que electoralmente é tan potente posicionarse tan claramente neste espacio, igual que digo outras cousas, o decimos agora, grazas por non dubidar nesa posición. Moitas gracias, señor Ucha. Pasamos a votación. Votos a favor da moción, que? Non temos ningún problema o punto B, que podemos ser a controversia o que estamos de acordo. Votamos entón por puntos. Priorizar a paz e a diplomacia promovendo activamente o diálogo e a cooperación como ferramentas esenciais para a resolución de conflitos e a desescalada das tensións internacionais. Votos a favor. O segundo punto, conxelar e reducir o gasto militar comprometéndose a non destinar máis fondos públicos ao ámbito militar e redirixindo os recursos cara a políticas sociais e ambientais que melloren o benestar da ciudadanía. Votos a favor. Votos en contra. Promover a ¿Qué? Sí, perdón. Sí. Votos a favor del segundo punto. Votos en contra. Sí. O
O terceiro punto, promover a reindustrialización e innovación tecnolóxica incentivando o investimento en sectores estratégicos como as tecnoloxías avanzadas e as enerxías renovables co objetivo de fortalecer a economía europea e reducir a dependencia das importacións. Votos a favor? O cuarto punto, exixir transparencia no gasto en defensa, garantindo un control riguroso que evite o despilfarro e a corrupción e asegurando unha xestión ética e eficiente dos recursos públicos. Votos a favor? E, por último, fomentar a educación para a paz, impulsando programas educativos que promovan a cultura da paz, os dereitos humanos e a resolución non violenta de conflito nos centros escolares e nas comunidades. Votos a favor? Pasamos ao seguinte punto, que é a moción presentada polo concelleiro Manuel Ucha para poñer en valor o sistema público educativo como garante do dereito universal a educación en condicións de igualdade. Ten a palabra. Sí, bueno, esta é unha moción repetida, con pequenos matices que Pontevedra en Común se compromete a traer anualmente ata que haya un cambio, porque así o consideramos necesario, e basicamente é unha moción que defende a educación pública e que cuestiona a educación privada concertada como unha anomalía democrática. Unha anomalía democrática, polo que xa temos explicado moitas veces neste pleno, ao final hai un capital, unha empresa que se leva un pastel a costa de cartos públicos e a costa de peores condicións das traballadoras e dos traballadores do ensino privado que poderían ser asumidos polo ensino público. Dito isto, esta moción fala de liberdade, porque a educación é liberdade. A mí me gustaría facer un pequeno matiz, enganchando con que antes estaba falando Francisco Jesús, que esa acusación que se fai a Pontevedra en Común de dictadores e de non sei que. E eu creo que este é un tema serio, porque, mirade, falábamos antes que no 2027 vai haber unhas eleccións, e nesas eleccións, pois cada quen vai a ter unha papeleta. A do Partido Popular non se sabe como vai a ser, a da CIP non se sabe como vai a ser, a de Independentes Pontareas, bueno, o Partido Popular vai a ter seguro, a CIP non o sabemos, e Independentes Pontareas non o sabemos. E aquí hai tres forzas políticas que van a ter unha papeleta, ¿no? O Bloque, o PSOE e PEC. Sí, PEC xa te digo que sí. E o Bloque xa o dixo outro día, así que o PSOE supoño que sí. Xa te digo que sí. Non te preocupes, que é bastante máis seguro que este PEC que este a CIP. A CIP todavía non escoitei decir que va a haber unha papeleta no 2027 de a CIP. A ver se o decides. Pero de momento non o dixestes. Dito eso, cal é o problema? Francisco Jesús, é a veciñanza libre para votar cando no Faro de Vigo só saen noticias dun tipo? É a sociedade libre para votar cando en Si Radio só entrevistan a unha parte da corporación? É a sociedade libre cando nos medios de comunicación só salen propostas do Partido Popular e do Goberno? É a sociedade libre cando hai que comprar os medios de comunicación e cando organizacións políticas como a nosa reciben tarifas para que sexan publicadas noticias? Conta as noticias que publicaron de Pontevedra en Común desde que empezou a legislatura. E ao mellor aí te das de conta de que non somos tan libres como pensamos. Ao mellor aí te das de conta, verdad? Ao mellor te das de conta porque existe Artistea. Ao mellor te das de conta deso. Ao mellor te das de conta cal é a relación, dirá xente, cal é a relación de Artistea coas eleccións do 2027, cos medios de comunicación? Busquen vostedes. Busquen vostedes que o descubrirán. Desgraciadamente non moita xente vai a facer este exercicio, porque a vida vai moi rápida, a velocidade vai moi rápida, porque este concelleiro recibiu chamadas amenazantes dos medios de comunicación, dicindo, o cambias el discurso ou non te publicamos, e a resposta é clara, pois non publiquéis. Esa diferencia que estades moi mal acostumadas. E por eso é imprescindible a educación pública, Ricardo. Por eso é imprescindible. Porque a educación pública que nos fai libres e críticos e críticas. Porque a que iguala, a que non diferencia, a que coloca todo o mundo en igualdade de condicións. Porque non hai que andar a comprar nem vender favores. Simplemente se ten en conta as capacidades e as oportunidades de cada quen e as necesidades de cada quen. E creo que isto é fundamental. E a democracia se sustenta aquí, no espírito crítico. Pontevedra en Común se equivoca moitas veces. Seguro. Segurísimo. Pontevedra en Común, evidentemente, renuncia ao electoralismo por ter un discurso claro. E, evidentemente, Pontevedra en Común se move
non na cultura hegemónica. Non hai unha maioría de persoas que pensen como a nós, pero nós seguimos creendo que as nosas forma de pensar é a que faría unha sociedade máis xusta. E a nosa forma de pensar en educación é clara. Quen queira a educación privada, que se la pague. A educación ten que ser pública, universal e de calidade. E a concertada é unha anomalía. Tiña sentido no seu momento, deixou de telo na actualidade. Non hai ningún argumento que justifique que haxa educación concertada. Para mostra a realidade ano tras ano de que se están reducindo líneas educativas en educación pública, especialmente nas zonas máis rurais. E vostede creo que se está empezando a empapar de como funciona isto da educación. Igual que lle dixen a Cristian, eu non teño nada personal contra vostede. Incluso teño certo respeto hacia vostede, porque así mo demostrou desde que está nesta corporación. Pero as nosas discusións son políticas. E o vosso espacio político defende unha anomalía democrática. E eu creo que é importante que os municipios, que os concellos, acaben con esta anomalía. E hai que lanzar unha mensaxe clara, tanto ás familias como ás profesionais que traballan na educación concertada. Van a seguir tendo os seus dereitos na educación pública. Si se van a necesitar traballadores e traballadoras de educación pública e as familias van a ter o servizo. Isto vai contra esas pequenas persoas, esas poucas empresas que se lucran deste chiringo mal montado, que é o de sempre. Empresas que se levan as plusvalías dos traballadores e das traballadoras e que se levan o traballo de conciliación das familias. Eu creo que isto é o que hai que discutir e debatir. Eu sei que me vai a contestar sobre libertad de elección, porque sempre contestan o mesmo. E que a libertad de elección non é eso. A libertad de elección non é financiar escolas privadas con cartos públicos. Se alguén quere libertad de elección, que pague do seu bolsillo, pero que pague íntegramente, que non sexa os nosos impostos os que paguen os seus caprichos. Entonces, esta moción basicamente vai en defensa íntegra da educación pública. E creo que isto é fundamental. Moitas gracias, señor Ucha. Ten a palabra o señor Pérez Pre. Boas noites de novo. Desde o Partido Socialista xa adelantar de que vamos a apoiar esta moción, porque ao final é unha moción co que trata e o que ven a refletir en todos e cada un dos puntos é algo tan importante como é a planificación, pero a planificación en beneficio da educación pública. E, polo tanto, está claro que seguramente o resultado da votación será, pois non sei, o que teña que ser, pero o problema será a realidade do día seguinte de como se xestiona isto. E o Partido Popular debe de cambiar, debe de mudar esa planificación, esa falta de planificación que ten hacia o público. Non é tal falta de planificación, é unha planificación medida e calculada en beneficio da educación privada. E esta moción, o Partido Socialista entendemos que o que pretende precisamente revertir ese escenario e é planificar con tempo e responsabilidade tamén o mantemento da educación pública e de alguna forma o desmontaxe da educación concertada dunha maneira ordeada e sin que ninguén, como se suele dicir, quede atrás, nin os profesionais, nin o alumnado. Pero é evidente, e xa o debatimos en máis dunha cuestión cando falamos de educación pública, que a calidade dos nosos mestres e mestras, do noso profesorado non está en dúbida na educación pública. Pero os recursos co que a educación pública conta xogan nunha clara desventaxa moitas veces con este modelo de educación concertada. Porque hai servicios complementarios máis alá da educación que este modelo de educación compite coa educación pública cunha clara ventaxa en canto a materia de conciliación, de comedor, etc. Mentres na educación pública recortamos liñas, recortamos
e facemos máis deficitario o transporte público, non cubrimos todas as plazas de profesorado de apoio para os nenos de necesidades especiais e, polo tanto, estamos deteriorando permanentemente a calidade do ensino público. Polo tanto, é necesario unha aposta clara e decidida por a educación pública, por fortalecer o músculo da educación pública con máis e mellores recursos. E máis nun entorno semirural como que podemos vivir no noso concello, onde xa padecemos anos atrás o peche de aulas de cracks e a reducción de líneas na escola pública. Non é de recibo, e é o que a moción entendemos que defende, e co cal estamos totalmente de acordo, que se cerren líneas na educación pública cando se manteñen na educación concertada. Mentres haxa plazas na educación pública non se debería poder ir á educación concertada. Porque se realmente se quería a educación concertada, como ben dicía o compañero en común, o que se quería é beneficiar dunha educación privada. E nós non estamos en contra de que poida existir educación privada, como tampouco estamos en contra de que exista sanidade privada, pero que se pague co diñeiro de cada un e non con fondos públicos como se está facendo en este momento. Por lo tanto, máis alá do voto que o Partido Popular poida ter en esta moción, o que sí nos gustaría é que o Partido Popular do Concello de Pontareas contribuíse a que as políticas da Xunta de Galicia cambien e aposten dunha maneira decidida polo ensino público, abandonando os recursos que se destinan á educación concertada e se busque unha saída programada e acordada para poder transitar ese camiño que no seu día foi necesario, pero que hoxe, afortunadamente, non é. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias. Señora Fernández. Ben, boas tardes de novo. Saudía a nosa Carta Magna do Estado Español, a Constitución e o Estatuto da Autonomía, que é fundamental e moi importante o que é o sistema educativo para o noso estado de benestar e os servizos públicos como un sistema obrigatorio, gratuito, equitativo e inclusivo. Así que o asunto que deberá é regular toda a normativa adaptándose a estas directrices que marca tanto a Carta Magna como o Estatuto de Autonomía. As competencias que son propias, en este caso, as ten todas a nivel educativo, para que os dereitos sexan, en realidade, efectivos e reais para as persoas, para todos os galegos e galegas. Apostar, pois, por un sistema educativo que teña recursos, tanto económicos como de personal suficiente e capacitado, métodos pedagóxicos adaptados para dar cobertura a todas as necesidades do alumnado, medios materiais e digitais tamén para ter unha escola innovadora e efectiva e actualizada. Así que o Goberno da Xunta de Galiza deberá estar traballando en 3 liñas en concreto: marcar uns obxectivos educativos, planificar o que vai facer para conseguir esos obxectivos, que accións, e, en terceiro lugar, poñer todos os medios que necesita para recorrer este camiño. Pero, en cambio, en estes últimos 15 ou 16 anos, o balance é completamente negativo, un orzamento que é menor en 2.000 millóns de euros en este período, docentes, preto de 1.000 persoas, 1.000 docentes menos, porque non se sustituíron maiormente todos aqueles que tuveron que xubilarse, especialistas de apoio e reforzo para, sobre todo, o alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. En este momento aumentou, temos casi un 30% de nenos e nenas con eses problemas. En cambio, non temos os especialistas aceitados en número para poder atendelos e unhas condicións laborais peores, menos salario, maior número de horas, máis ratio nas aulas, máis alumnado con necesidades educativas, como dicen, e maior burocracia que teñen que realizar. En cambio, a propaganda do Partido Popular é clara. Nunca houbo tanto profesorado como en este curso escolar, cando non había prácticamente en moitos sitios nin titores para atender as aulas, e
e unha inclusión de un 91% nas aulas ordinarias. De pouco importa se non se poñen os medios aceitados para poder atendelos. Mentras ocurría toda esta propaganda todos os días a diario en todos os xornais, bueno, pues as familias levan todo o curso movilizándose para solicitar todos estes recursos dos que carecen os seus fillos. E a atención ao alumnado migrante pues, pasa exactamente igual, totalmente deficiente, aínda que están recurrindo a agrupar a todo este alumnado en certos centros de referencia. E por que estamos así? Bueno, pues porque parte desos fondos que deberían estar utilizándose para mellorar as escolas e os institutos e os centros públicos, bueno, pues están desviando eses fondos para os concertos, para as entidades privadas. Saliu, teño aquí, por exemplo, o 18 de abril, un artigo, Faro de Vigo, que non é precisamente nacionalista, que di Galicia de las que más sube el gasto en conciertos desde la prepandemia. Entre 2019 y 2023 crecieron un 26% las subvenciones a la enseñanza privada. La inversión en general en educación de la Xunta aumentó un 17%, a la mitad que en La Rioja, por ejemplo, otra comunidad autónoma. Bueno, está claro que os concertos naceron nos anos 80 e solventou unha decisión política que solventou un problema que había en aquel momento cun boom demográfico donde non existían de xeito inmediato todas aquelas plazas que se necesitaban para dotar educativamente a todo o alumnado que se incorporaba ese ano ou esos anos. Pero, bueno, eso ten que ser, ou debería ter sido, unha solución pasaseira ou provisional. E agora se deberán estar tomando as decisións de avaliar as necesidades que hai en cada concello de si é necesario ese aporte de centros privados ou non. Avaliar de xeito de que se poden rebaixar o número de unidades se hai suficientes plazas na pública ou se se poden crear na pública, que o que debería estarse facendo en este momento, ou incluso a chegar a anular certas unidades, a mantelos se é preciso, ou se non, esperar o vencemento para anular en sí a totalidade do concerto. E, dende logo, crear todas esas plazas públicas en todos aqueles centros que haxa capacidade. Miren, levan vostedes todo o rato falando, presidenta, por favor, levan todo o rato falando e o público igual. Isto eu creo que non se pode permitir. Unha cousa é algo puntual, como todo o mundo facemos, pero... Bueno, vale. Hai que darlle a razón encima. Bueno, vale. Continúo, vale. E apostar por os centros do rural, sobre todo nas instalacións, recuperar as instalacións e gimnasios, que aquí en esta localidade pois ben sabemos que temos 2 centros educativos en gimnasio a estas alturas en pleno século XXI, e ampliar e mellorar os servizos educativos complementarios, como son o transporte, o comedor escolar ou incluso as aulas matinais ou tardías, para recuperar incluso aquelas xestións das AMPAs e dos concellos que están perxudicando claramente as familias que están utilizando eses servicios con maior desventaxa que en aqueles que están xestionando a Xunta de Galicia directamente. Así que vemos eivas no sistema educativo e falta de interese claramente en solucionar os problemas, así que votaremos a favor da moción de PEC. Gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor González. Boas noites, señor Ucha. Afortunadamente vivimos un país democrático y libre donde las familias tienen el derecho fundamental de decidir dónde y cómo educar a sus hijos. La Constitución, en su artículo 27, garantiza el derecho a la educación y a la libertad de enseñanza, asegurando que los padres puedan escoger el tipo de educación que deseen para sus hijos, incluyendo centros concertados y privados. Este principio no es una opinión, es un derecho recogido en nuestra Carta Magna, por lo que no caben los ideales comunistas ni ninguna otra ideología que pretenda uniformar el pensamiento o imponer un modelo único de sociedad. Y este derecho no está solo está respaldado por normas fundamentales como la Ley Orgánica del Derecho de la Educación de 1985 y la Ley Orgánica de Educación del 2006. Ambas reafirman la libertad de elección de centro por parte de las familias.
reconocido su capacidad para optar por centros públicos concertados o privados, no concertados según sus valores y convicciones. Por eso mismo es tan importante recordar que en nuestro país no vivimos bajo un régimen autoritario ni en un sistema ideologizado. España es una democracia consolidada, basada en la pluralidad y en la libertad de pensamientos y en el respeto a las decisiones individuales. Y sí, hay un ámbito donde estos valores deben garantizarse sin fisuras, es en la educación. Porque educar no es imponer, educar es acompañar, es ofrecer caminos, es respetar la diversidad. La libertad de educación no es solo un principio legal, es una garantía de respeto a la pluralidad educativa. Como bien sabe, cada centro escolar público, concertado o privado debe contar con su propio proyecto educativo de centro, un documento específico y singular que define su identidad, sus prioridades y su enfoque pedagógico. Es esta diversidad de proyectos la que permite a las familias elegir libremente aquel modelo que mejor se adapte a sus necesidades y principios. No hay dos centros iguales y no puede haber una educación única impuesta desde un único punto de vista. Desde el Concello estamos comprometidos con la mejora constante de nuestros centros educativos. Hemos destinado recursos, esfuerzos para mantenerlos en las mejores condiciones posibles, porque entendemos que la calidad de los espacios influye directamente en la calidad educativa. Lamentablemente, esta situación podría haber sido mejor si la anterior corporación hubiese priorizado estos aspectos, como lo estamos haciendo nosotros ahora mismo. Decían antes sobre la inversión de la Xunta de Galicia. La Xunta de Galicia en estos últimos 4 años ha invertido 278 millones de euros en más de 2.700 intervenciones en centros educativos de toda la comunidad y tiene una previsión de inversión hasta el 2028 de 500 millones. Hablamos de modernizar instalaciones, ampliación de ofertas formativas y de un claro impulso a la formación profesional que ha experimentado un crecimiento del 7% en matrículas solo en el último año. En este concello, además, la Xunta de Galicia desde el 2009 ha hecho inversiones por más de 3,5 millones de euros. La Xunta de Galicia garantiza que el 100% de los alumnos tendrá plaza en un centro sostenido con fondos públicos dentro de un proceso de admisión coordinado y transparente que culminará en los meses de junio y julio. Este compromiso refuerza la equidad y la confianza en nuestro sistema educativo. En definitiva, hablamos de un modelo que combina libertad, equidad y responsabilidad institucional. Un modelo que respeta la diversidad de proyectos educativos, que garantiza el acceso a una plaza pública a quien la solicite y que permite que cada familia encuentre el entorno más adecuado para el desarrollo de sus hijos. No podemos permitir que se impongan idearios únicos ni que se cuestione el derecho a las familias a decidir. Por todo ello, desde este Concello queremos reafirmar nuestro compromiso con un sistema educativo plural, inclusivo y democrático. Apostamos por una educación de calidad, con infraestructuras modernas, con libertad de educación, de elección y el respeto como base de toda convivencia. Y reconocemos el esfuerzo de la Xunta de Galicia, que está trabajando en esta línea, escuchando, invirtiendo y garantizando derechos. La libertad de enseñanza no es negociable, es un pilar de nuestra democracia y debemos seguir defendiéndola, fortaleciendo un sistema que no imponga, sino que respete y acompañe. Antes la señora Cristina decía que cada vez hay menos plazas de docentes. Yo estoy opositando para docente y le garantizo que el año pasado había más plazas que nunca y este año, pues le entendí eso, entonces le pido disculpas. Nada más. Gracias. Muchas gracias, señor González. Queren facer todos a intervención ou vai o señor Ucha como turno de peche? Todas a intervención? Pois, señor Ucha, ten a palabra. Xa me anticipei eu, Ricardo. Iba a usar a palabra libertad, contaches as palabras en voz ou non? Pero pasaron de 15 fijo. É que claro, é que este discurso está moi manido. Eu sei que non sei se o escribiches ti, se o escribiron, se colleche o argumentario do Partido Popular e o adaptaches, que é legítimo, me refiro. É que sempre que se fala de educación pública concertada privada, pois o PP dice o mesmo. Libertad de elección, libertad de centro, libertad de non sei que, Claro, pero é que a libertad pagada cos nosos cartos, non? É dicir, hai centros
que dicen que hay un señor que creó la humanidad y eso se paga con dinero público. O sea, tú imagínate a un profesor de biología en ese centro. Claro, es que cada quien puede pensar lo que le da gana, sí, claro, y hay un que diga, no, es que el mundo se creó un jabalí, no sé qué, y montan un centro y eso se paga. No, no, claro, é que a garantía da educación pública, primeiro é que iguala, segundo é que é universal e terceiro é que está regida por unha legislación. Entendo que estamos de acordo que teñen que estar regidas por legislacións, non? O que pasa? Que adoctrina o Partido Popular por ter unha legislación educativa? Adoctrina o Partido Popular cada vez que saca unha orde ou un decreto en materia educativa? Adoctrina o Partido Popular cada vez que utiliza unha lei educativa para... Non? Me está acusando a min que nunca... Esta organización política nunca tuvo a oportunidade de legislar nada en materia de educación e de casi nada, porque casi nunca estuvimos nos gobernos, me acusa a mí de adoctrinar. No, hombre, quen adoctrina en todo caso é quen fai a legislación, pero estaremos de acordo que estamos nun Estado de Dereito ou non? O que pasa, sabes que pasa? Que con cartos públicos se financian chiringuitos privados e incluso algúns deles, tú mira ata que punto que segregan por sexo. Tú mira onde estamos. Xa non digo que sean católicos, que xa me parece unha barbaridade. No, pero que segregan por sexo. No 2025. E iso se paga con cartos públicos. Mira, se hai algunha familia que quera levar a seus fillos a un cole que segrega por sexos, a esa familia que decirle que non vive no 2025 e que o Estado español non vive nesas lógicas. Por suposto que hai que decirle. Por suposto. Ou está vostede de acordo en que se segregue por sexo? Está vostede de acordo? Dame resposta, a ver se me dá resposta a eso. Porque, claro, libertad es todo, Libertad es todo. Porque, claro, baixo o paraugas da libertad, sabes cal é a libertad? Garantir dereitos. Esa é a verdadeira libertad. Libertad é que todas as persoas poidan decidir e que todas as persoas sexan fillas de quen sexan, poidan ter todas as oportunidades. E sabes cantas generacións necesitas para sair da pobreza no Estado español? 4 generacións. Moi libres non somos. Sabes que pasa cando naces nunha familia rica? Que vas a ser rico. Sabes cando naces nunha familia con estudios superiores? Que tes unha probabilidade moi alta de ter estudios superiores. E eu quero para o meu fillo o que quero para todas as fillas, para todos os fillos e para toda a humanidade. E esa diferencia, indiferentemente de onde nazca. E mentre se destina cartos á educación privada, se está condenando a educación pública. E eu que vostede ese papel non aguanta. E estou seguro que nunha conversa de hora e media aí fora teríamos máis puntos en común do que trasladas aí, pero desgraciadamente tens que facer un papelón e un papelón que é o argumentario do Partido Popular. Señor, non. Señor Bouzó. Digo, señora Fernández. No, usted. Sí. Pensei que iban a intervir os do PSOE. Vale. Ben, quero lembrar a responsabilidade e as competencias de cada quen. O Concello ten responsabilidade e competencias en mantemento, en vixianza dos centros educativos para abrir, pechar e custodiar, pero tamén se están esquecendo de que tamén lle deben reclamar as competencias que lle son propias a Xunta de Galicia. E desa parte se están esquecendo. Porque a Consellería ten competencia en todas as obras maiores, reparacións, proporcionar os docentes, os especialistas, e tamén facer as sustitucións do profesorado. E aí lle lembro que dende o día 1 de abril se fixo suspensión de chamamento, é dicir, todos aqueles profesores que estaban de baixa deixaron de ser sustituídos, porque como viña a Semana Santa, en 15 días, pois deixaron de facelo. Eso todo é competencia da Xunta de Galicia e vostedes deberán reclamarlo. De todas maneiras, que se están cargando de facer isto son as AMPAs educativas, en concreto de Pontareas, que están reclamando as necesidades que teñen os centros, tanto de instalacións como de medios persoais. Mentras, pasaba na alcaldía de reunión en reunión para separar e dividir, que é o que interesaba en ese momento. Vostede fixo a lectura da Constitución, do artigo ese famoso, en que hai libertad de elección de centro, pero aí en ningún sitio di que eso teña que ser pagado con fondos públicos. Cada persoa, se quere levar a seu fillo ou a súa filla a calquer centro público, concertado ou privado, pode facelo, pero ninguén
ninguén en ningún sitio garantiza que eso teña que ser pagado con fondos públicos. Como dixen antes, os concertos naceron por un motivo determinado, que en este momento está desfasado. Igual non en todos os concellos, igual hai concellos en que son necesarios aínda, pero non en todos, nin na mesma maneira en que foron creados os concertos. E o que comentaron aquí dos centros segregadores por sexo, certo, aquí en Galicia hai 4 centros educativos, 2 de nenas e 2 de nenos. E eses centros, se quixeron agora acollerse na última convocatoria que hubo de concertos aos mesmos, tuveron que comprometerse con empezar a integrar os 2 sexos. Pero somos tan laxos aquí na Galiza, na Xunta, que, bueno, hasta lle permitimos que fora paulatinamente. É como o acordo que fixeron con algúns sindicatos tamén. Concertamos e acordamos moitísimas cousas porque somos moi democráticos, pero despois non cumplimos a mitad das cousas. Bueno, a mitad, o 90% das cousas non as cumplimos. Ou acordamos algo que ten tanta dobrez que despois se desvirtúa tanto que xa se convirte en outra cousa. Bueno, pois ustedes fagan o que teñen que facer e asuman a súa competencia, que entre elas é reclamarlle a Xunta de Galicia o que corresponde. Eso es cierto, Ricardo. En cuanto a reclamar la Xunta de Galicia, le puedo decir que sí estamos en constante comunicación con ella, tanto para reclamar las obras necesarias que sabe bien los pabellones y demás y el resto de cuestiones. Y en lo que respecta a este punto, nos seguimos reafirmando en que las familias tienen completamente libertad de escoger el centro que le dé la gana. Y yo le podría hablar de casos personales o de amigos o de que han tenido problemas en un sitio y han tenido que ir a un concertado o a un privado para solucionar los problemas que en el otro lado no se daban. Pero no es un tema de cuestión de debatir, es cuestión de libertad. Y en este caso se permite y todo el mundo tiene derecho a escoger el centro que le dé la gana. Gracias, señor González. ¿Quiere pechar? Claro, claro. Sí, sí, sí. Falar aquí, alcaldesa, ¿no? Por lo menos falar aquí. Libertad, pues nada, ahí seguimos, pagando la libertad y los caprichos particulares de cada quen, Ricardo. Eu creo que o debate é máis serio, O debate de verdade que é máis serio, porque isto non é unha cuestión de se eu teño capacidade de decidir sobre os meus fillos e as miñas fillas. Non, non vai deso. Vai do Estado, vai da sociedade, vai do modelo de socialización ou de convivencia que decidimos entre todas e entre todos. E eu creo que é fundamental analizar eso. Analizar por que, insisto, a xente que nace en familias pobres ten vidas peores que a xente que nace en familias ricas. Vos decides que é meritocracia. Ese é o problema. Que vos falades de meritocracia. Que meritocracia? Que meritocracia teño eu que estudiei nunha universidade pública e meus pais me dixeron: Manuel, estudia todo o que queiras, comparado co meu compañeiro Alberto, que curraba todo o fin de semana ata as 5 da mañá? Evidentemente eu sacaba mellores notas que el. Claro, home, non iba a sacar mellores notas que el. Claro, e el suspendeu varias veces. Claro, como non iba a suceder eso? Porque a mí me deron esa oportunidade. Non é meritocracia. Eu aproveitei a oportunidade, sí, home, pero non é meritocracia. Es que se nunca me deran esa oportunidade, nunca teria aproveitado. E eu son fillo de currelas, eu son fillo da clase obreira. Pero, desgraciadamente, a realidade agora é a que é. E hai máis Albertos dos que había antes. E isto ten moito que ver co que se destinan os recursos públicos. Se non se entende isto, claro, vostede fala de liberdade, pero a liberdade como un concepto pois efímero, como un concepto abstracto. A liberdade é eso, a liberdade é que en Pontareas das 200 crianzas que nazan ou das 150 crianzas que nazan no 2025, pois no 2050 todas podan ter as oportunidades que queiran ter. E iso non va a suceder. Non va a ser así. Non va a ser así. E se queremos negar a evidencia, negamos a evidencia. E isto ten moito que ver coa educación pública, coa educación privada e coa educación concertada. É unha anomalía. E esa anomalía hai que acabar con ela. Se non o queremos entender, non o entendamos. Se queremos reducir o discurso al populismo de la libertad, o reducimos o populismo da libertad. Eu insisto, se Pontareas en Común
ten toda a capacidade de bregaje que poida ter e seguiremos loitando e seguiremos intentando ter máis representación electoral e seguiremos intentando transformar a sociedade. Evidentemente temos pouquísimos medios, pouquísima capacidade, pero o único que pedimos, de verdade, o único que lle pedimos á dereita é rigor. Rigor. Profundicemos os debates. É o único que vos pedimos, profundizar nos debates. Deixemos a política do cuñadismo e deixemos a política do populismo, porque eso sí que é verdadeiramente populista. Nós non nos escondemos na nosa ideoloxía. Educación pública. Educación pública. E quen queira educación privada que a pague. Esa é a nosa forma de entender a sociedade. Vos facedes aí de liberdade, Non, non. Vamos a ser claros e evidentes. Vos queredes manter os privilegios dos poucos a costa das clases traballadoras. E ese é o problema principal. A xente que é dunha familia rica, é rica, a xente que é unha familia traballadora. Liberdade. Sí, a lei libertad, para... sí. Meritocracia, ¿verdad, alcaldesa? Usted está ahí por meritocracia, que sí. Liberdade. Por meritocracia está usted ahí. No, a mí me regalaron todo. No. Sí, señor Ucha, Está sí, por meritocracia. sí. Gracias a su padre y a su Una madre me mujer regalaron feita a sí todo. misma. Sí, sí, sí. Sí. Mire lo que le identifica a usted. El yoísmo. Es yo y solo usted. Sí, alcaldesa, sí. Es así, Claro. constantemente. La alcaldesa de los 90. La alcaldesa de los 90.000 euros, sí señor. El yoísmo, solo parece que trabaja usted, só parece que estudou vostede, só parece que defende vostede a liberdade. Pero voulle poñer un exemplo. A Lei para la Mejora de la Gobernanza Democrática en Servicios Digitales y Medios de Comunicación. ¿Le suena? ¿Le suena? ¿Le suena esa libertad? Que es viva la censura y el control por comisarios políticos. Madre mía, le voy a decir la sanción que está en este borrador de ley, que ya fue aprobado en Consejo de Ministros. Multa de hasta 100.000 euros para diarios y radios que no se inscriban en el registro. Multas de hasta 750.000 euros para televisiones que no especifiquen su financiación. Esa es la libertad. Es la libertad. Sí, ¡ay, por fin! Fíjense, exactamente, fíjense lo que es la libertad. Los comisarios políticos, a ver quién la financia, que ya voy a estar yo detrás persiguiendo. Pero mire, como va de víctima, la candidata de Mondariz Balneario del Partido Popular, ¿sabe qué opina? Lo mismo que usted, que en los medios que solo ponen lo de Mondariz Balneario del bloque nacionalista galego porque gobierna y no pone nada de tal. La candidata de Cañiza opina exactamente lo mismo que el señor Ucha, que solo le ponen al alcalde del Partido Socialista y nada para la candidata. La candidata del Partido Popular cuando gobernaba el bipartito aquí en este concello opinaba exactamente lo mismo. Solo salía el BNG y el Partido Socialista gobernando. El Partido Popular en Vigo solo sale otro yoísmo como usted. Qué cara dura. Usted, que fale vostede de educación con esta moción, cando non ten ni pizca de educación vostede, non ten ni pizca de educación, é increíble. Non sei como será vostede na educación, non sei como será, pero chamase educación poder educar, dando exemplos. Vostede sinceramente ten que revisar todos os insultos que di durante os plenos municipais, todos, cada un deles. Faga unha retaíla, faga todo iso. Pasamos a votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Dación de conta 2.7, 8, 9 e 10 e levantamos a sesión.
Libertad, alcaldesa, mañana...